motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Moi boa noitiña, martes 22 de abril, programa número 27 xa de O Noso Básquet. Moitas gracias por estar aí connosco seguindo semana a semana. Entre os contidos máis salientables deste programa teremos entrevista con Carlos Cortés, árbitro de Euroliga, árbitro de ACB, e tamén a súa faceta como formador, como adestrador de básquet. La retada de ACB, como non, e de Primeira Federación. Moito en xogo nesa Primeira Federación, moito en xogo, sobre todo para o Obradoiro. En clave feminina, analizaremos con Antonio Pernas o fin desta tempada para o club lucense e tamén o que sucedeu co Celta Fensa e o Baxi Ferrol que comeza os seus playoffs por o título. Moita sorte. E remataremos con formación, co Campeonato de España Junior, tanto representando a Galiza, do Celta e o ensino en categoría, como decíamos, junior femenina. Todo elo antes de co análise de Paco Trigo. Moi boa noite, Paco, como estás? Moi ben, moi boas noites. Pois sí, comezamos unha boa xornada de ACB para os equipos en galegos. Empezamos polo Leima, que cronolóxicamente foi o primeiro que xogou. Venceu 93-89 a un rival directo, como é o Covirán. Bueno, dentro un 26-24 o Lema foi sempre por diante. Un terceiro cuarto que foi decisivo e no que se sobrepuxo a lesión de Tompkins, no que coincidiu un Covirán bastante apático, levou a un parcial de 19-4. E o que parecía que iba a ser unha plácida vantaxe de 17 puntos de cara ao final, pois trocou, errores propios permitiron a Covirán engancharse ao partido e nun final emocionante, con moitas imprecisións por ambos os dous equipos, a victoria caeu para os herculinos, que ademais por unha diferencia que lle permite superar o equipo granadino no básquet a verás. Destacar a Taylor, Bujarnaz e Scrap polo equipo local, e Valtonen foi o xogador máis destacado do equipo granadino con 22 puntos e 23 de valoración. Como digo, isto permite que o Leima abandone o último posto da táboa, superar no básquet a verás o equipo granadino e a falta dun partido respecto aos demais rivais, pois, bueno, ainda dá algo de esperanzas ao equipo coruñés. O outro equipo galego, Río Breogán, venceu o Casa de Mon 90-85, un partido que foi bonito para disfrutar tanto do xogo como das alternativas e, por suposto, polo desenlace para os aficionados lucenses. Nos 3 minutos finais, o Río Breogán deulle volta a un encontro que pintaba mal, con 73-81 e a posesión para os visitantes, cousa non parecía fácil. Pero un traballo moi sobrio atrás, de fe, provocou un parcial de 17-4, liderado por Grant e por Artic, que serviu para cadar esa 12ª victoria, manter expectativas europeas e desbotar definitivamente calquera incerteza sobre a permanencia. Destacar o mencionado Grant con 21 puntos, 29 de valoración, 7 asistencias, a Nakic, 16 puntos e 16 de valoración, e a Saco e a Kuruks, digamos, nos datos intangibles, atrás, rebotes, bueno, outros datos. Polos visitantes, dous vellos conocidos da afición local, Belhens, 24 puntos e 32 de valoración, e Suleimanovic, 20 puntos e 27 de valoración. Polo que respecta ao resto dos partidos da xornada, pois, bueno, Unicaja venceu con relativa comodidade ao Surne, 96-79. As ventaxas viñeron marcadas polo porcentaxe de tiro no primeiro cuarto, un 62% do Unicaja, que marcou unhas diferencias de 12 puntos que se foron mantendo hasta o final do partido. Destacar a aportación de Tilly con 20 puntos e 22 de valoración e Carter tamén con 22 de valoración polos locais e de Rieder polos visitantes con 24 de valoración. No Baxi Manresa Xirona, 95-84, un extraordinario porcentaxe de tiro de un 64% na primeira parte dos locais xa marcou as diferencias que se mantuveron durante todo o partido.
O Baxi liderado por Hunt, que un 6 de 7 en triples, un 85%, dirixiu o ataque e a defensa habitual xa do equipo manresano levou a victoria para a casa. Ben secundado Hunt, que foi o xogador da xornada con 30 puntos e 33 de valoración, secundado, como decía, por Alston, 22 puntos e 26 de valoración. Polos visitantes, Busquets e Durán foron os máis valorados. O UCAM Murcia foi superior ao Xuventud, 183, superior no xogo interior, superior na defensa e por fin venceu na casa. Un bon xogo de equipo, 7 xogadores con dobles díxitos a nivel de puntuación e 6 a nivel de valoración. Polos visitantes destacar a Tomic e a Dodson. O Lleida Valencia, victoria dos visitantes 67-76, un partido con un alto nivel defensivo que provocou baixas porcentaxes de tiro e, polo tanto, moito a pelear polo rebote. E isto o planteamento que Lleida, puxolle cara ao Valencia. O que pasa é que o equipo levantino con máis recursos acabou levando o seu partido. Destacar polos vencedores Abadio e Montero en canto a valoración e a Costello no apartado de rebotes e polo equipo local a Oriola con 16 de valoración. No Real Madrid-Moraván, 98-97, a punto estuvo de saltar a sorpresa. Un Andorra moi competitivo, puxo un apuros ao Real Madrid, que non foi quen de irse dunha maneira clara ao largo de todo o partido. De feito, unha polémica canasta final de Kuric puido levar ao partido a prórroga, pero analizadas as imaxes, a cousa non foi así. Ao final, esa victoria mínima do Real Madrid. Destacar a Musa e a Ibaka polo equipo local e, sobre todo, a Evans polos visitantes con 31 puntos e 31 de valoración. Un dos partidos máis igualados foi o Baskonia-La Laguna, 89-93 para os visitantes. O La Laguna agarras así a segunda posición nun partido con constantes alternativas que no derradeiro cuarto decantaron dous factores. Kramer, que estaba infalible, 17 puntos solo nese cuarto, e o mal porcentaxe de tiro dos locais, un 20% en tiro de 3. Destacar a Howard e a Forrest polos basconistas e a Kramer e a Marceliño Huertas polos visitantes. E por último, o Barça Dreamland 104-90, partido que comenzaron mellor os canarios, de feito un parcial de 2-20 no marcador, fixo que o adestrador local cambiase en bloque o quinteto do Barça e mudou o panorama. Pouco a pouco o equipo catalán foi tomando a dianteira, que se plasmou no segundo cuarto, e a partir de aí, a base de un bon porcentaxe de tiro e control do rebote, tamén controlou o partido. Destacar a Panthers e a Brizuela polo equipo gañador e a Xurma polos visitantes, 23 puntos anotados e 24 de valoración. Así as cousas, o Real Madrid mantén o liderato con 24 victorias, seguido de La Laguna con 22, Valencia 21, Unicaja con 19 e o Barcelona con 17. Breogán, como decía antes, está aí en unha posición con 12 victorias, posto 11, que permite expectativas europeas. E, por último, o Leima e o Covirán con 6 victorias, pero o Leima con un partido pendiente. E isto é todo polo que respecta a ACB. Tara e Cruz en Primeira Federación e xa xornada nova que comeza nestes intres que estamos agora emitindo este programa. Sí, estamos polo Betis Monbús, 77-78 na prórroga. Como o resultado reflicte moi igualado, moito traballo defensivo polos dous equipos, moitas alternativas no marcador. Nos minutos finais, cando parecía que o Betis o tiña na man, unha tripla de Barcelo forzou a prórroga. Unha prórroga que logo tamén, sentenciou o Valde. Xa digo, partido moi igualado, e o Monbús que vai amañando de gañar os partidos igualados, xoga con poucas posesións, os rivais nunca chegan a 80 puntos, o cual é fundamental, e aí está. Destacar polo equipo local a Hughes, con 26 puntos e 21 de valoración, e a ausencia de Benítez, que foi un lastre para o equipo sevillano. Polo Monbús, un dominio do rebote, e que os xogadores decisivos aparecen no momento que fai falta. Isto permítelle, estar achegándose agora a posición do Betis e seguimos dando boas sensacións de cara á victoria.
En canto ao Alicante e cargo Booking, pois bueno, perdeu o equipo ourensano 90-71 e a verdade é que un campo que está moi limitado de recursos. E iso lle engadimos que este día non tuvo un dos mellores en porcentaxe de tiro, pois bueno, é moi difícil afrontar con posibilidades un partido no que solo tes 8 xogadores disponibles, porque as baixas de Moody, Javi López Santana, engadiuse Gil e en pleno partido o Consipe non xogou a partir do descanso. Xa digo, con 8 xogadores é difícil xogar co estilo que ten Ourense, non se pode pensar en maiores metas que a permanencia. Destacar, de todas maneiras, o partido de Sergio Rodríguez e de Crique polo equipo que venceu o Alicante a Larsa. No resto dos partidos de Primeira Federación impuxose, as victorias locais e dos favoritos. Destacar a derrota do Movistar en Fuenlabrada, 97-91, con un Lotana decisivo, que foi o xogador que marcou as diferencias. Polo Movistar, Kravic e Granger foron os máis destacados, pero, un Estudiantes que parece que non encontra a línea desde que houve cambio de adestrador. Polo demais, Silvo San Pablo Burgos sigue encabezando cada vez máis en ACB con 28 victorias. Flexicar pasa a seguir agora en solitario con 25 e Movistar con 24. Betis 23 e o Monbús 21. Aí a dúas victorias desa posible cuarta plaza. O Super Agropal Palencia leva 20 e o COP está no posto 11 con 12 victorias, a unha dos playoffs, pero con máis de 4 sobre a permanencia. Por lo tanto, algo de tranquilidade, ainda que non toda a tranquilidade. Pois, Paco, está Roberto Anido xa, Ovidio González, esperando que chegue Carlos Cortés para comenzar a entrevista desta semana. Paco, moi boa noitiña e moitas gracias como sempre. Boa noite. Hoxe temos a honra de recibir a Carlos Cortés. Lonxe queda o seu debut nun DKV Juventud Manresa alá polo 20 de outubro, xa fai moitos anos, 2005. 20 tempadas en ACB e 15 xa en grado internacional. Por suposto, primeiro árbitro coruñés en ACB. Aténdenos desde Turquía, no día previo ao partido do playoff Fenerbahce-París. Moi boas, Carlos, moi boa noite. Hola, que tal? Boa noite. Hola, Robert, hola, Ovidio, como estades? Hola, moi boas. Boas. Quería facerche dúas preguntiñas, tres así unha batería moi rápida. A primeira, por que o número 44? Pois, primeiro era un número que non me gustaba, porque non me gustaba o 4, pero logo fun facéndome el, tocoume, porque ao final deixachen elexir cando chegas a CB, cando te chaman para comunicarte que estás no próximo ano na Liga, pois vai un poquinho por orden, ¿no? Pero tamén deixaban elexir, pero non elexín ningún en particular, quedeme co 44. E a partir de aí, pois sí que, era o número favorito da miña nai, e sigue sendo. Aí estamos. E logo fixo canteira, ¿no? Porque os meus sobrinhos xogan ao básquet tamén, e os dous xogan con 44. Entón, unha honra ao final levar o 44. Malla leva. A parte máis próxima, máis cercana, que moita xente descoñece, non? Eres tamén formador arbitral e adestrador no Maristas de Coruña, que agora entra na fase de challenge. Unha vida entregada ao básquet. Como se xestiona o día a día, profesionalmente e personalmente? Porque debe ser algo complexo, non? Sí, a ver, con moita axuda. Eu, pois, fai xa, non sei canto é exactamente, 15 anos tive que deixar o meu traballo profesional e dedicarme exclusivamente a arbitrar porque,
É moi exixente, viaxar dende a Coruña non é o mesmo que viaxar dende Madrid ou Barcelona, era imposible compatibilizar o meu traballo profesional co tema da arbitraxe, e tiven que deixar o meu traballo, dedicarme exclusivamente a arbitrar. E, bueno, ademais, o tema da formación é algo que me apasiona, xa sexa arbitral ou como adestrador. Empecé de forma paralela, prácticamente desde a primeira tempada que comecei a arbitrar no ano 92, pois nese mesmo ano fixen o curso de adestrador e púseme a adestrar. Empecé no Colexio Calasanz, co que agora neste momento entrenador de Liga Femenina 2 e Maristas con Fer Buendía. Empezamos da man, tanto arbitrando como adestrando, e a partir de aí pois foi algo que me enganchou, non? Creo que ademais é necesario e básico para os árbitros coñecer o xogo, coñecer as reaccións o que pensan os xogadores, o que pensan os adestradores en certos momentos, que aunque sexa na base, hai cosas que se poden extrapolar o deporte profesional, e creo que me axuda. A parte de que me apasiona, creo que é bo para o meu traballo. E como levo o día a día? Pois con moita axuda. Con moita axuda dos meus compañeiros, adestradores que me poden cubrir cando non estou. E, bueno, é unha pena porque, ao final, como adestrador, o que queres adestrar está moi ben no día a día entre semana, pero os fins de semana prácticamente non puedo ir a ningún partido, intento gravar algún para seguir os equipos e tal, pero, bueno, complicado, pero algo que me gusta e me apasiona. Leín en moitas ocasións que había algo que ti estaba reivindicando, non? E por fin, eu creo que toda a xente do básquet como tal o recoñece, non? Que os árbitros son deportistas de élite. Como son as distintas fases, Carlos, preparatorias ao longo dunha temporada? Entendo que non solamente física, sino tamén psicolóxica, non? Sí, sobre todo, físicamente, podo dicirche que o meu traballo importante empeza agora. O sea, cando prácticamente está finalizando a tempada, non temos tanto viaxe, agora, bueno, porque teño a sorte de entrar en playoffs, pero, bueno, cando finalizamos os playoffs e non viaxamos entre semana, aí é cando empezo e todo o verán, pois intento traballar físicamente moito, porque logo durante a tempada é complicado. Estamos moitas horas en avións, aeroportos, de viaxe, incluso cando chegas ao hotel o que queres é descansar. Bueno, é difícil, non? Sí que facemos algo nos hotéis cando chegamos e tal, pero non é a mesma preparación, non é parte da miña preparación metódica, non? É algo a maiores, pois facemos un pouco de estiramentos, bueno, un pouco de acondicionamento, máis que a preparación en sí. Pero é complicado. A nivel mental, pois sí, os finais de temporada son duros, temos que estar preparados para todo porque, bueno, ao final todo o mundo quere conseguir os seus obxectivos e temos que estar preparados para iso. Non é que sexa diferente ou que sexa máis importante, pero sí que ao final das tempadas os partidos solucionanse por pequenos detalles, non? E aí temos que estar a mínima, sí que temos que estar moi preparados para o que ocurra. Bueno, a preparación é propia, non teño adestrador, non teño psicólogo que me poda axudar, sí que utilizo en certos momentos da miña carreira, sí que o utilicei, pero non o teño con un seguimento diario, non, do meu traballo. Pero, bueno, sí que me apoio neles, a preparación é propia, non necesito por ahora de nin adestrador, nin psicólogo que me poda axudar diariamente, non? Pero sí que o teño utilizado, Carlos, moi boas, antes de entrar no tema de ACB, que o máis recurrente, se queres, Euroliga, o máis rechamante, o que está aí a bitola. Antes houbo anos, moitos anos, de traballo en competicións FEB, en competicións da Federación. Si te tiveras que quedar con con que momento te quedarías dese 12 anos, 12 temporadas, creo que estuveche en competicións FEB pitando, se non recordo mal, LEV, Liga Femenina 2, EVA... No, a ver, aí estiven 5 anos. 5 anos na FEB, sí, porque no ano 2000 subín a Liga EVA, o que é agora a terceira FEB, e no 2005 xa subín a CB. Pero quedome co último ano.
A miña última tempada foi eu non sabía realmente, non era consciente do que estaba facendo. O sea, cando me comunican ao finalizar a tempada que vou a subir a CB, non me creía. Normalmente sempre hai rumores durante a tempada de quen pode subir, hai quinielas. Eu non estaba ni en ninguna, pero logo cando acabou a tempada eu había feito 68 partidos de FEP. O sea, tiven 3 tripletes de facer Liga EVA das diferentes categorías, porque antes mezclaban os árbitros e podíamos pitar de todo. E cando te pos a pensar, es que non paraba. O sea, incluso teño anécdota un ano dun playoff, empezaban os playoffs da Liga LEV Ouro, da primeira FEP, había un partido en Huelva, e eu falara como un xefe de que un fin de semana tiña que tener libre, polo menos o sábado tiña que estar na Coruña porque casaba a miña irmá maior, e eu a levaba además o concello, la levaba no coche e tal, era o chofer da ceremonia, e tive que ir a pitar a Huelva o venres, porque cheguei de milagre a Coruña, pero non era consciente do que estaba facendo. Quédome con esa sensación, ¿no? De ao acabar a tempada, cando te sentas e dis, é increíble, o sea, es que, o sea, utilizáronme no ben sentido para sacar toda esta competición, fíxeno máis ou menos ben, bueno, os resultados están aí, pero esa sensación foi tremenda, tremenda. E aí, cando recibes esa chamada, bueno, esa notificación, sei que é difícil cuantificar isto porque os sentimentos non se poden cuantificar moito, non? Pero, digamos, cal che fixo máis ilusión? A notificación de que eres árbitro ACB ou a notificación de que eres árbitro internacional, Euroliga? No, a ver, evidentemente creo que a de ACB é moi importante. O sea, creo que ten máis importancia que a de internacional. Al final, bueno, a internacional chegou tamén de unha certa maneira un pouco extraña. Era o meu último ano, incluso estaba fora de prazo, porque xa cumprira os 34 anos. Bueno, xusto ese ano FIBA cambia para facer os cursos en 2 anos en vez de 1. E resulta que iba a ir con meu mellor amigo, que ademais é árbitro, con Benjamín Jiménez, non? Coñecémonos dende fai un montón de anos de coincidir en campeonatos e íbamos ir os dous xuntos. Viaxábamos o mércores e o luns recibimos unha chamada da Federación Española que FIBA reduce a unha praza solo 2 días antes de viaxar, que para España só teníamos unha plaza. Bueno, era o meu último ano, a miña última oportunidade, e Benjamín, pois, como bo amigo, deixou que eu fora o curso internacional, e, bueno, a presión, as sensacións coas que iba eu eran tremendas, porque eu iba cunha presión tremenda de que non podía fallar, ya non solo por mí, sino por Benjamín por tamén. Benjamín, claro. Claro. Bueno, chegamos discutimos bastante, eu agradecei un montón, está claro, pero bueno, que a sensación foron diferentes. Eu estaba máis preocupado de pasar o curso non polo que podía suponer o chegar a ser internacional, que iba máis preocupado por Benjamín e o feito de deixarme ir a mí. Que tal, Carlos? Hola, Robert. Antes, es que mis preguntas, xa que te teño diante, que, bueno, que para min é un luxo, vouche facer unhas preguntas que teño dentro de min, vale? A ver que che parecen. Digo a nivel de baloncesto de élite, vale? Vamos a centrarnos nese. Estás me asustando, No, tranquilo que che vai gustar as preguntas. Ti crees que os xogadores realmente coñecen ou en que porcentaxe coñecen o regulamento do deporte que xogan? Moitísimo. Moitísimo. O sea... Pois eu non teño esa percepción, Sí, a ver, moitísimo. O sea, a preparación agora dos tanto xogadores como adestradores é moi alta. O sea, é tremenda. A ver, igual en pequeñas xogadas, pequeños detalles que, pois, en cousas que están cambiando continuamente, porque sí que temos, eu creo que é bo que o baloncesto evolucione e as reglas evolucionen co xogo, pois hai pequeños detalles, a norma do campo atrás é difícil de entender, o criterio das faltas antideportivas que vai cambiando e vai evolucionando constantemente,
eu creo que as coñecen moi ben. Os pequenos detalles non, de si un equipo ten control en pista dianteira, tal, non nos vamos a meter en detalles técnicos, pero eu creo que o global, os xogadores profesionais saben de sobra as regras e incluso sacar partido delas. Moitísimo. Os árbitros que nunca xogaron a un nivel alto, como son capaces de entender o que sinte o xogador ou xestos en xogadas que é tan difícil pitar, non? Pero eu penso que aínda máis se non te sintes dentro dese rol, non? De un rol de xogador. Sí, pero ao final, a ver, é importantísimo coñecer o xogo e vivir esas cousas, saber sentir eso, non? Pero é unha parte da preparación que falábamos antes psicolóxica, non? Tamén nos preparan para isto, o sea, de ser empáticos na pista, intentar comprender certas reaccións, frustracións, reaccións que podan ter os xogadores, que non sempre son protestas en sí como unha protesta directa. O sea, visto desde fora, evidentemente, ves un xogador cos brazos arriba, na cabeza, tal, pero tens que entender, tens que ser empático en certos momentos que pode ser frustración do propio xogador, non? Que non é un ataque personal contra Carlos Cortés. É unha reacción dun xogador cun árbitro nun momento que non entende unha decisión ou que tal. Entón, aí temos que intentar, pois eso, deixar unha porta aberta para que ese xogador se calme, intentar controlar a situación. E se isto non pasa, pois temos que sancionar con falta técnica, dar unha advertencia. Bueno, cousas do xogo en sí, non? Pero os árbitros, aunque non chegáramos a xogar a un alto nivel, temos que prepararnos para iso. Falabas máis antes cos adestradores ou menos? Aprendiches co tempo? Que aprendiches nestes anos? No, pois a ver, neste último ano me están dicindo que falo moito. Sí, por eso che pregunto. Sí que non sei se é o meu mellor momento agora que estou máis cerca da retirada que do inicio, pero eu encontrome moi ben e moi tranquilo. O sea, entón, non sei, igual é a seguridade esa que che dá o poso de estar na pista para poder falar e para poder... Sí que recoñezo que igual en exceso a veces, non? De que a todo mundo lle gusta que te fales e tal, pero cando entras nesa dinámica, a ver, o importante é que tes que pitar, punto. Non hai que justificar decisións e tal, pero sí en certos momentos é importante un xesto con alguén, o que hablamos da empatía, non? De incluso, pois eso, chiscar un ollo, non sei. Pero tamén tes que ter cuidado, porque certos xestos poden ser malinterpretados. Incluso a miña sonrisa, non? Hai veces, a mí me sale natural cando estou, aunque teño unha voz así un pouco tal e son un tío pois bastante serio, sí que teño unha cousa que na pista nótaseme moito cando estou tranquilo e disfrutando, porque a sonrisa me sale natural. En certos momentos esa sonrisa pode ser malinterpretada, que parece que me estou rindo de alguén, e non é así, pero bueno, que teño que tener cuidado ca sexualización e co que transmitimos na pista. Dúas cousiñas e xa termino. Estábamos a falar antes da condición física. Para min, sodes uns atletas porque, aunque sodes tres, tedes que chegar á xogada, tedes que chegar a ventá para poder logo ensuiciar a xogada. Tedes que ir un pelín antes cos xogadores. E o xogo cada vez é máis rápido. Como? Claro, tes que entrenar. Bueno, o que explicachedes antes, non? Sí, a ver, eu teño a sorte que me gusta correr. Non son un runner destos que vai a tope que tal, e cada vez bueno, dosifico un poquinho máis as miñas carreiras, pero gústame salir a correr. Bueno, co paso dos anos, pois sí que teño que prepararme máis en temas de velocidade, arrancadas, forza, explosividade, todo isto, pois intento traballar un poquinho máis. Pero bueno, hai que prepararse, non hai outra. Además, as xeracións que ven por debaixo, a nivel arbitral, ven moi ben preparados. Isto é lei de vida. Empurran e obrígate a estar ao mesmo nivel que eles, polo menos. A tope. Estás en Estambul. Bueno, has ido 1000 veces a Estambul, pero un día antes dun encontro, que che gusta desa cidade otomana? Que zonas frecuentas? Onde vas? No, pois pouco facemos. Sí que as primeiras veces que chego a un sitio gústame sair e coñecer un pouco a cidade, pero unha vez que xa coñeces e tal, incluso a máis de unha, pois incluso a Estambul, pois viñen de vacacións e tal, pois quedamos no hotel, sí que fun un ratiño ao gimnasio a facer un pouco de estiramentos e tal,
agora temos unha reunión cos compañeiros e quedaremos a cear, nada, acostarse pronto, descansar, e mañá pola mañá outra vez reunión de preparación xa prepartido. Tamén seguro que iremos un ratiño ao gimnasio, pero bueno, por soltar e por soltar os nervios e facer algo, non estar encerrado na habitación. Pero non sabemos salir moito. Además, Estambul é unha cidade inmensa e chegar ao centro da cidade e tal costa máis que... Igual, se fora a pasar aquí unha semana ou así, seguro que facían algunha cosa máis. Pero os taxistas van rápido, home. Chegan ao centro rápido. Sí, cando non hai tráfico, sí. Eu, por seguir con Estambul, xa que estamos aí, e o partido de mañá, pitas con Juan Carlos García, creo, pitades 2 españois mañá o partido. Fenerbahce, Estambul e Sara xuntos. Cóctel explosivo, non? Se prevé ambiente fuerte, como sempre, Saras adestrador moi quente, o seña quente con quente, non? Afrontades dunha maneira especial a preparación destes partidos con este tipo de adestradores e ambiente? Non, coñeces a todo o mundo, eles tamén te coñecen a ti, saben ata onde podes chegar. Nestes partidos é difícil, toquemos madera, pero é difícil, non sei, o sea, sí que o que falábamos antes, non? Decídense por pequeños detalles e tal, pero bueno, a xente está moi concentrada, moi centrada no xogo. Al final, aunque sexa un playoff a 5, ta xogas. O sea, é o primeiro partido importante porque se o equipo de fora quere gañar, pois, ou quere pasar a eliminatoria, ten que gañar polo menos un partido fora da casa, non? Que é o que ten desventaxe no tema do campo, non? A xente dedicase a xogar, todo o mundo coñece os límites e depende un pouco pois, de nós, non? De onde marquemos os límites todo o mundo os coñece, no tema de respeto, de protestas e tal, e aplicalos. Non algo que preocupe, estamos acostumados a ambientes aquí en Belgrado, bueno, noutras canchas que son importantes e que a xente aprieta, pero ao final, cando lanzas o balón, olvidaste de todo, estás centrado no xogo. Desmontando mitos, entón, estas canchas para nada presionan nin condicionan as arbitraxes do... Sí que xogan, incluso outro día, non sei, este fin de semana, non sei, escoitei a un adestrador, non sei que foi, non sei se foi un partido de fútbol, de básquet, non recordo ben, de que decía que o público tamén empurrara bastante, presionara, evidentemente, non? Notase cando a xente presiona e tal, pero bueno, creo que a estes niveles estamos preparados para intentar pasar esa presión, non? Pode influir, eu creo que influe máis nos equipos, no empurre do equipo que nas decisións que podamos tomar nós. Polo menos que eu me dé conta, igual inconscientemente algunha vez cometes erros por culpa da presión ambiental, non o sei. Errores cometemos. Neso do erro, se me permite, Robert, eu quería falar desa palabra, non? A palabra maldita, o erro que cometen evidentemente todos os actores de un partido, os xogadores, os entrenadores, os árbitros tamén, e iso hai que naturalizalo. Cando estás pitando e instantes despois que xa non cabe a rectificación, pode ser consciente do erro, como naturalizas eso? Como se consigue aislar ese pensamento para seguir concentrado no teu traballo? É moi difícil, moi difícil. Eso é a experiencia. Eso é, despois de equivocarte moitas veces, porque por moito que te prepares para iso, e nos preparamos e traballamos en momentos, incluso nos clinics, traballamos para eso, de convivir co erro, non? Sí, moi fácil decilo, pero cando depende do tipo de erro. O sea, o que menos queres é decidir un partido. Xa tocou algunha vez equivocarte, decidir un partido. Pois, claro, eso, como decimos, crea callo, non? E aprendes. É a mellor das experiencias que podes pasar. Por moito que queras visualizar, que queras... Non, ata que o vives non sabes realmente o que é. Evidentemente vaste equivocando, vas intentando sair do paso mentalmente, por dicirlo de alguna maneira, pero é complicado. Ao final, creo que é a experiencia máis que outra cosa. O sea, podes recibir axuda externa, de como enfocar os teus pensamentos, de como estar concentrado, pero cando te equivocas e eres consciente desa equivocación,
costa sacalo da mochila, que non inflúa nas seguintes decisións, é complicado. Pero bueno, eu creo que agora, claro, decíache antes, non? Que estaba tranquilo, que me sentía tranquilo na pista. Eu creo que agora afecta bastante menos. Non vou dicir que non afecte, pero sí que sei xestionalo bastante mellor, non? Equivoqueime, pois agora xa non ten solución. O sea, o que teño que pensar é na próxima xogada. O sea, non ten sentido dedicarlle ni máis mínimo tempo ou, non sei, atención ou a miña concentración en algo que xa non ten solución. O sea, isto vai moi rápido, decía Robert, os xogadores, o xogo tamén, estar pensando na seguinte xogada, porque senón vou me equivocar. Para min, sí, di Robert. Sí. A gran dificultade para falar así entre os catro é manter o criterio, verdade? O sea, non sei que tedes que pitar igual, pero non se pita igual dependendo das intensidades do encontro. Ou sí? No, a ver, non podes sair tú a marcar un árbitro non pode sair a marcar o criterio do partido. O sea, sí que hai unhas guías, unhas pautas, hai un criterio, unha unificación de criterios que traballamos todos a inicio de temporada, pero ao final é algo subxectivo do árbitro que ten que aplicar, non? Somos tres que temos que chegar a unha mesma idea e conclusión para intentar aplicalo da mesma maneira. Entón, non podemos ir por libre tampouco, o sea, pero ao final o criterio marca o xogo. O sea, aí decides, non? Ata onde poden estar xogando, non. Evidentemente, os límites están marcados no inicio da tempada, según a competición, pois nos clinics que facemos, queremos chegar hasta aquí, non queremos permitir este tipo de cousas, dentro deses límites, desas situacións que nos chamamos como grises, pois non sei, vai a personalidade e a forma de traballar de cada árbitro, pero que tamén ten que adaptar o seu equipo, o equipo arbitral, non? Eu, por moito que teña unha idea de traballar dunha mañana, non a pode impoñer. Juan Carlos, que falábamos antes, que ven de árbitro principal, tampouco a impón el como árbitro principal. Entre os tres, temos que chegar a un acordo para marcar esa liña dentro dos límites estos de grises que podemos permitir, pero ao final é o xogador o que marca o criterio. Sí que estou moi de acordo co que decía Robert, eu teño adestrando e tal, e daste conta, non? De cando eres adestrador, ao final, dache un pouco igual que o árbitro pite ben ou pite mal, non? Como adestrador. O que queres é que pite o mismo nos dous lados. Esa conclusión sí que me vale moitas veces para aplicalo cando estou arbitrando, non? Non sei, creo que ningún adestrador quere realmente que un árbitro pite ben. O sea, que é pitar ben para un equipo? Que me favoreza. O sea, sino que me trate con xusticia. A xusticia creo que en este caso que trate os dos equipos por igual. O sea, esa reflexión é un pouco miña, non? Sí. Unha pregunta que pode ser tonta. Pitades igual, o sea, o arbitraxe é igual en ACB, é igual que en Euroliga, é igual que se vas a arbitrar uns cativos o sábado ás 9? A ver, sí, porque ao final tes que desenrolar un traballo que arbitrar, e todo conleva, pero evidentemente tes que adaptarte ás circunstancias de cada categoría, de cada nivel de xogo e onde estás, o sea, tes que darte conta, non? Pois, o que decíamos antes, no clinic de Euroliga, pois marcamos unha serie que non coincide en todo cos criterios de ACB, porque incluso temos normativa diferente, xa o instant replay hai moitas cousas que son diferentes, non? Pois o mesmo o tema do semicírculo, en Euroliga trátase diferente, trátase como na NBA, en ACB trátase como na FIBA, o sea, é diferente, temos que ir adaptando a forma de traballo á competición. No tema de deporte base, pois o mesmo. Eu, nos últimos anos, sou árbitro minibásquet. Non quero arbitrar cada vez que estou libre podo, pois pido que me poñan partidos de minibásquet. Evidentemente, vas con outra labor, non é só arbitrar, é o que falábamos ao inicio, no, do tema formativo. Gústame intentar axudar a xente a formarse, e canto máis pequena. O sea, non me gusta pitar un senior provincial, con todos os respetos aos senior provinciais, que xoguei moitos anos nesa liga,
pero non me gusta xa a xestión desta de estar discutindo ca xente, de protestas, de tal, non. E aí discútese moito, Moitísimo, moitísimo, aí discútese moito moitísimo. do noso señor, sí. No, eu vivín tamén, que Sí, hasta sí. fai pouco estaba xogando, o sea, podía compatibilizar con xogar, paramos de xogar o equipo este que facíamos xente que estudiamos juntos no instituto e tal, fixemos un equipo e estuvimos competindo, xogando, pasando o rato, xogando pachangas, 5 ou 6 tempadas estuvimos xogando. É outra cousa. Cando vou arbitrar, eu prefiro estar tranquilo, axudar aos rapaces novos, tamén lles fai ilusión que vaya aos partidos e tal, é outra cousa. Eu non teño dato na cabeza, Carlos, non sei se este ano che tocou pitar algún partido na Coruña ou Leima. Cústache pitar en Galicia, cando estaba Obradoiro, Breogán, Leima este ano, ou non? Ou as traeste sin problemas desa situación? A ver, é complicado en canto a... porque a xente non entende, non? De que podamos... Porque temos a comparación co fútbol, en fútbol... entendo que non pode pitar un árbitro do comité adscrito o que a min particularmente me parece unha barbaridade, quer dicir, un árbitro é un árbitro, sale a facer o seu traballo en calquera lado, non? Claro, es que eu a todo o mundo que me din, pues este ano sí que me tocou, non? Ir a pitar a Lugo e ademais arbitrei o derbi, non? O Breogán contra o Leima. Todo o mundo botaba as mans á cabeza. Bueno, pues é algo que no baloncesto é normal. Eu defendín a designación, son testigos, eu defendín a designación. Claro, pero non é cuestión de verdade, agradezo, José, a deferencia, porque serías un dos poucos, pero ao final é un partido máis. A mí gustaríame que os mellores árbitros podan estar nos mellores partidos, independentemente, porque senón ao final, se hai se xoga a final como xogaron o ano pasado o Real Madrid e Murcia, que pasa? Os árbitros de Madrid e Murcia non poden estar facendo unhas temporadas boas, sendo os mellores incluso, que non podan arbitrar a final, pois sería un pouco injusto, non? Entón, o que decía o vídeo, a final somos árbitros, temos que intentar impartir justiza, facer o noso traballo, non sei que máis pode haber, es que ao final pode estar todo interconectado, de que si un outro partido que poda afectar, que poda... É todo máis sinxelo, o sea, somos árbitros, xogadores, un equipo, vas a arbitrar un partido e listo, non hai máis. Non... Entendo que pode haber moitas cousas e a xente poda pensar todo o que pensa, pero nós estamos moi preparados e moi tranquilos para ir a calquer tipo de partido. Que lle dirías a un rapaz que se está a apuntar a estos cursos da FEGAPA para ser árbitros? Ti que eres unha lenda, non? Porque para min eres unha lenda. Ti que xa levas tanto tempo, que lle dirías a ese rapaz, esa rapaza que quere empezar a arbitrar e que ve en ti esa figura motivante para empezar? A ver, é complicado. Non son ninguén para dar consellos a nadie, pero bueno, incluso no momento que eu tiven a sorte de estar traballando como responsable técnico dos árbitros na Federación Galega, cometín o erro, ahora pasado o tempo, cometín o erro de intentar aplicar todas aquelas cousas que a mí me fixeron ben, non? A miña forma de traballar, ser metódico, traballador, tal, constante. Intentei transmitir todo isto, non só transmitilo, sino que facer calcos de min, da miña preparación. E iso é un erro moi grave, porque ao final cada un ten a súa trayectoria, as súas experiencias, incluso empezando dende a base. E o seu camiño para chegar, se quere chegar algún día a ACB ou a élite, ao deporte profesional. Entón, non me sinto ca responsabilidade de dar consellos, simplemente que respeten, e así o fixen o último día que puden ir a adestrar cos árbitros en Coruña, lles dixen unha cousa, o sea, que respeten a figura do árbitro, o sea, que teñan respeto, cariño polo papel que desenrola na pista, o sea, porque leven o tempo que leven, estén empezando, que evidentemente van a ter moitos medos, que incluso costa bastante facer sonar o silbato, soplar e tal, pero que
que se ven dende fora que unha persoa se está esforzando por intentar facelo ben, isto van a ter sempre consecuencias positivas. Todo o mundo lle vai axudar a mellorar, todo o mundo lle vai a aportar cousas, pero que teñan respeto por isto, porque, por desgracia, pois levamos moitos anos con carencia de árbitros, prácticamente dedícanse a sacar competición, bueno, explotámolos, é así, porque hai moitos partidos, o número de licencias sube, pero costa sacar árbitros, costa, máis que empecen, mantelos, non? Que se den conta, bueno, que isto é moi largo tamén, que é moi longo, que bueno, a xente só ben busca moito a inmediatez agora, non? O resultado a corto plazo. É complicado, pero bueno, dedicación e respeto polo que fan. Porque unha cousa, igual que hai xogadores que naceron e que ten esas dotes, non, físicas ou intuitivas para xogar, adestradores para adestrar, existiría a figura dese árbitro que naceu para ser árbitro, que é intuitivo, que sabe moverse, que sabe buscar a diagonal para pitar? Existe ese tipo de árbitro? Non o creo. O sea, eu creo moitísimo no traballo. O sea, sí que logo a nivel individual cada un pode ter un talento máis desenrolado. Pois mira, falaba antes de Benjamín. Eu creo que Benjamín é, bueno, non vou a calificalo como árbitro, pero ten unha cousa que é a súa expresividade na pista. O sea, é capaz de comunicar moi ben con todo o mundo. O sea, incluso as cousas que pita, pois as comunica moi ben, convence, gaña credibilidade na pista, pero moitísima. Eso é talento, eso é algo individual. Non un talento a nivel arbitral, por decirlo así, é un talento que ten persoal que sabe orientalo a sacarlle moito partido nos partidos de baloncesto cando está arbitrando, non? En eso sí que creo, pero eu creo que aquí é traballo. Non hai outro secreto. Carlos, 5 minutos máis, pode ser? Sí, claro, sin problema. Obi. Bueno, botando unha mirada á Liga ACB, a min chámame un pouco a atención o histrionismo de determinados adestradores e ahora como utilizan hasta o sacar pizarras escribindo cousas como se vos quixeran comunicar. Vosotros, estas cousas vos gustan ou pensades, decir, bueno, sobra un pouco toda esta parafernalia? No, a ver, digo da pizarra como podo decir outro tipo. Sí, declaracións post partido ou tal. A ver, é o que falábamos antes da empatía, non? Al final tens que comprender. O traballo de adestrador é moi complicado. O sea, escoitaba, creo que nesta pasada fin de semana escoitaba a Pablo Pín e a Epi as declaracións. O sea, hai que poñerse na súa pel. O sea, na súa pel, é complicado. Un día estás aquí e hai un salto moi grande do que é a ACB as competicións da federación, en todo sentido, organizativo, de clubes, de todo. Entón, hai que entendelo. O sea, non o estou justificando, O sea, o allá o ambiente fose outro, pero tamén entendo que a Liga non vou decir que necesite estas cousas, pero nin as vou a defender, porque vai en contra do que o xogo limpio, o deporte en sí, a pureza do deporte, pero bueno, que as entendo como normais. O sea, poden ser reaccións. Estou seguro que por certas reaccións de algúns xogadores e xogadores cando se vean dentro de 10 anos, o sea, eu fixen eso, vaya pardillo que fun, ou yo que sei. Eu quero pensar así, que co paso do tempo a xente darase conta de que hai outras maneiras, outras formas, pero entendo que nese momento podan facerse ese tipo de cousas. Eu entendo que o tema da arbitraxe de cara ao aficionado, pero incluso ao adestrador e aos propios xogadores é un tema pedagóxico fundamentalmente. A xente teríase que preocupar por saber as normas, polo coñecemento das normas antes de xulgar. E eu creo que o instant replay e sobre todo que a norma que trou este ano de poder escoitar as vosas deliberacións, que a mí me parece unha auténtica delicia. Eu sempre que estou escoitando na casa mando calar a todo o mundo, hasta os comentaristas de Movistar Plus, para que por favor os poidamos escoitar a vosotros, porque é a forma de aprender do que acabades de pitar, o razonamento que tedes.
sabes? É dicir, para poder entender a norma que moitas veces, a maior parte das veces, descoñecemos. Vosotros sodes conscientes de que isto é un paso moi grande para chegar a comprendermos a vosotros moito mellor? Sí, sí, sí. Incluso temos preparacións casi exclusivas de Instagram. É moi complicado, O sea, porque para o árbitro principal ten que manexar o monitor, ten que lexir a cámara boa, ten que estar pensando en como se reanuda o xogo, ten que estar pensando e analizando a xogada que ten diante, ten que estar escoitando o seu compañeiro, ten que explicalo diante da pantalla con micro aberto para dar unha explicación coherente e que todo o mundo poda comprender. O sea, non é fácil, digo xo personalmente, o sea, para mí non é nada sinxelo facer todo iso, porque además ahora somos nós que manexa a pantalla, antes temos un operador que, bueno, temos a atención centrada en moitos focos nese momento, é complicado, pero sí que ao mesmo tempo somos conscientes de que é unha gran axuda, primeiro para nós, porque a xente pode comprender certas decisións, o que pasa, claro, hai un pouco de lío, non? Con o tema de que en Euroliga é diferente, en ACB é diferente, a xente pide, non sabe cando pode pedirse, cando non, o que estamos revisando. Bueno, pero sí que é un paso grande para a comprensión da xente. Bueno, intentamos toda a tempada, levamos esforzándonos para intentar ser o máis didácticos posibles e que todo o mundo poda entender o que estamos facendo, non? Como chegamos á resolución das xogadas e por que tomamos certas decisións. Imos coa última vídeo. Bueno, eu a última... Cantos anos levas en ACB, Carlos, así? En ACB levo 20 tempadas. 20. Partidos? Non teño nin idea. Máis de 500 porque cando foron 500, bueno, fan un pequeno acto, entreganche unha camiseta e tal. Os 500 os levo, non sei cantos podo levar. Claro. Cerca de 600, pero creo que 580, por aí, non levo conta. 500 cumprironse no ano 22, os 500. Así que os 600 creo que deban dar moi aí já. Pois nada, que moita sorte no que veña e un auténtico luxazo ter árbitros galegos na CB e que siga polo máximo tempo posible. Bueno, o que o corpo aguante. Falando, Carlos, deso de galegos, non? Tanto árbitros como clubes. Notas o cariño da afición lucense cando ías anteriormente ao SAR, que voltarás, espero que pronto, no Pazo Universitario en Lugo? Sí, a ver, eu boto en falta certos momentos porque creo que pasa solo aquí, porque, a ver, somos unha federación pequena, todos nos coñecemos, eu empecé dende a base, bueno, todo o mundo seguiu máis ou menos no mundo do básquet a miña carreira, tal, pasan nestas cidades así máis pequenas, nestas comunidades máis pequenas, pasan tamén a compañeros de Murcia, bueno, pero non pasan nas grandes cidades, non? Donde se dá menos importancia que o árbitro local pite o equipo local, por decirlo así, non? Que un galego pite o equipo galego. Entón, bueno, isto creoume como moitas, non vou dicir enemistades, porque eu non teño problema con ninguén, pero é que sí que a xente non lle gusta que eu vai a pitar, ou isto parece, non? Que é así, non? Montouse tamén un revuelo importante cando fun a Lugo a última vez. Pero estou encantado de ir, bueno, ter baloncesto profesional na miña comunidade, de poder ir aquí, alá, a outro partido, ir fora, encantado. O sea, para mí non ningún problema. Que se poda manter o tempo que poda ser, que a competición é a que manda, para mí moito máis doado ir a Lugo que ir a outro sitio da Liga, non? Ou vir a Estambul. O sea, somos persoas tamén, non? Evidentemente a primeira vez que veñes a Estambul faite ilusión, pero bueno, neste tempo xa cansa tanta viaxe, tanta historia. E bueno, sí que me gusta. Xa non miras ni as mezquitas, nin vas ao foco, no. Ao bazar, nada. E sí que me gusta mirar a grada e ver xente coñecida. O sea, eso é... Creo que somos persoas, eso creo que lle pasa a todo o mundo. O sea, é así, non hai outra. Pero bueno. Es que eu penso,
Eu penso niso sempre. O sea, cando falan destes temas, eu digo, pero non se darán conta. Bueno, unha, que para poder opinar, primeiro hai que saber. Entón, un árbitro como a ti, coa experiencia que tes con todo, que terá, como todos, terás os teus erros, os teus acertos, pero que para falar de arbitraxe contigo, madre mía, eu non me atrevo. E logo, Non é así tampouco. O sea, non, eu creo que pero logo, todo mundo pode falar, opinar, o que non podemos falar é meterse en cuestións privadas, en faltar ao respeto, en cuestión deste estilo. Con respeto, todo o mundo... recordo, non neste partido, pero no anterior que fun a Lugo, temos hotel cerca do que é o centro, fomos a comer, a xente paraba pola, bueno, a ver hoxe e tal, paraba a falar coa xente sin ningún problema, o sea, que non é tanto como parece, nin que va, moito menos. E logo a xente... radicais como vídeo hai 2 ou 3. Non é? Somos tres e da mesma familia, o señor, está todo localizado. E logo, Carlos, a xente crees que entende de baloncesto que por todos os anos que leva os anos 66 o club? Claro, como non vai a saber de baloncesto? O sea, todo o mundo. O sea, Lugo, cantos anos leva ca toda a historia que levan ali vivida, é tremendo. Como non se va a saber de baloncesto? O sea, han demostrado en moitos partidos. O sea, o ambiente é impresionante. O sea, eso é porque a xente mama baloncesto desde pequena. O sea, non hai outra. É envidiable o ambiente que hai. Eu digo algo, cada vez que vou a un curso, góstame moito o ambiente que hai en Vilagarcía, falando así de Galicia, o como se vive o básquet en Vilagarcía. O sea, a min é envidiable. E sempre o digo. O sea, fun moitos anos de vacacións e vivín unha tempada da miña vida en Ribeira, porque a miña irmá estaba ali e pasei moito tempo con ela, pero a mí o ambiente este de básquet de Vilagarcía encántame. Igual os de Vilagarcía din que non, e que todo o mundo levase mal e tal, e que hai moita rivalidade, pero a mí góstame, porque vas pola calle, casi todo o mundo que ten algún tipo de relación co básquet, te podes falar de baloncesto con todo o mundo. E a mí esas cousas gustan. O sea, é o que me... Así como na Coruña, pois falamos do Dépor, e todo o mundo é o Dépor, pois en Vilagarcía o baloncesto, a mí encántame eso. Pongo broche ao lazo, como non, Robert, amigos. Bueno, xa o dixen antes, que tampouco quero ser tan... para min, poder falar este ratiño con Carlos é como cando podes falar con alguén, cunha máxima figura entre xogadores, máximas figuras entre adestradores, e creo que temos que disfrutar del. O sea, porque non todo chega a un final, verdad, Carlos? E temos que disfrutar, porque es que árbitros deste nivel e árbitros nosos deste nivel hai moi poucos. Bueno, pois graciñas, polo elogio, non estamos acostumados a elo, pero bueno, que nada, que, bueno, que disfrutemos decir todos. Que eras o Michael Jordan dos árbitros, que imagínate, galegos. O sea, non, a tanto non chego. A ver, sí que ten a oportunidade, pois eso, de chegar a élite e tal, sobre todo, pois, o que decía antes, non sendo unha federación pequena, que nadie pode imaginar que poda chegar hasta aquí, nin eu mesmo podía imaginalo. Bueno, se sirvo de espello para algún que quera engancharse ao tema de arbitraxe e ver que pode chegar á élite, pois... dende Galicia, pois pódese, evidentemente. O sea, non hai fórmulas máxicas, hai que traballar e ser constante un pouquiño máis. Non? Por lo menos é unha parte, non? Logo hai que ter sorte tamén, bueno, moitas cousas. Como calquer membro, persoa que este dentro do deporte profesional. Pero bueno, que ao final os árbitros estamos para facer o noso traballo, o importante é o xogo e o baloncesto en sí, non... ni xogadores, é o baloncesto, o global, o que Pepu decía, non? De baloncesto, pois, eso que creo que temos que respetar todos. Pois, en dúas palabras, un honor. Simplemente. Moitas gracias. Unha aperta moi grande e grazas por levar o baloncesto galego lonxe, moi lonxe das nosas fronteiras. Unha aperta, Carlos. Chao. Chao.
un placer a entrevista que acabamos de escoitar con Carlos Cortés, un auténtico crack dentro do deporte galego, non do básquet, do deporte galego. Estamos xa na letra da CB con Robe de Ovidio, que continuamos aquí pelexando con 2 victorias. Pleno, pero pleno que vexo Non que sei se é o primeiro da temporada, pode ser que coincidiran. Non sei, non me sona. o pleno está aí. Señor Roberto Anidos. Bueno, pues Parabéns, non? Pues por fin gañamos, ¿no? É unha situación rara, de verdade, que os que non estades aquí, porque aquí a sensación é de intentar facelo ben, un pouco máis polo propio proxecto, polos xogadores, polos adestradores, polo público que vai en moita xente. Por exemplo, Semana Santa ou Granada foron máis de 6.500 persoas, o sea que se está a xogar polo escudo, como digo eu creo que xa todo o mundo xa fai xa semanas que sabe que vamos para a primeira FEF, bueno, creo que é algo meritorio intentar xogar, intentar competir. Te parece escoitamos ao centenario, a EPI, postpartido. Pues la verás contra un rival directo de los que están abajo, y sobre todo felicitar al equipo por su trabajo estas 2 semanas. Creo que pues los chicos han dado su máximo por llegar en las mejores condiciones posibles. Creo que bueno, ha habido muy buenos momentos a nivel defensivo, a nivel de compartir el balón, y bueno, es verdad que te quedas un poco cuando vas 17 arriba, y al final hemos acabado sufriendo mucho. Estoy muy agradecido porque, bueno, ellos para mí son muy importantes, porque en este curro a veces es muy jodido venir a currar, y bueno, hemos estado echándonos unas risas antes con el tema de Melilla, cuando estábamos allí, con la celebración, con lo que ha costado, y bueno, siempre es importante disfrutar de tus compañeros, ¿no? Una cosa que, bueno, pues es... Foi... Eu estiven ali, fixenlle algunhas enquisas, algunhas preguntas, pero foi de outro medio o que falou dos 100 encontros, e de repente vimos o EPI persoa, ¿no? A veces nesto do deporte, non profesional, esquecemos que estos adestradores, que estos xogadores, que estos incluso os directivos, pois que son persoas, non? Co seu corazón, cos seus sentimentos, e vimos a un EPI incluso por momentos quebrado, non? Eu creo que a tempada ha sido extremadamente dura para él, e bueno, insisto que estamos a vivir unha situación de moitas xornadas de que xa está todo xa decidido para mal, entón pois hai que xestionalo como ben se poida. E do encontro, pois foi un encontro que en realidad o Leima domiñou, chegou incluso por 2 veces a ter ventaxes en torno aos 16, 18 puntos, pero como bon equipo que vai por baixo, pois non pechou o encontro. O Granada acercouse ata os 2 puntos, incluso pudo haber optado pola victoria. Logo os últimos intres era polo average, no? Para intentar gañar por máis de 3, porque aquí ao final o que se xogaban estes 2 equipos era que non queren rematar últimos, no? Entón, bueno, pues era un duelo por todo, o baixo que levou o Leima Coruña. Sobre o xogo, pois bueno, pois estiveron ben os de sempre, o sea, cando xoga ben o Leima é cando pode correr, cando pode haber pluralidade, no? De moitos xogadores
a bon nivel, e vimos a un bon Burjanache que por desgracia tivo que xogar moito máis, digo que por desgracia porque é por unha lesión, por a lesión de Trey Tompkins, que ten un esguince no xeonllo. Bueno, fíxose unha nota de prensa o cal non especifica, porque nos esguinces sería bon dicir se é de grado 1, de grado 2 e tal, non din graus, entón, bueno, poden ser un mínimo de 2-3 semanas sen xogar, poden ser 4 ou 5, depende do grau, e xa estamos a falar que prácticamente xa non xogará máis. O mellor lle chega para estar nas 2 últimas xornadas ou así, un pouco para despedirse, non? E logo do resto dos xogadores, moi ben Phil Scrap, esta vez moi ben usado por Epi, e logo Font, que aproveitou os minutos para ser incisivo, moi ben Ludwig, non en números, pero sí na defensa, non? Contra o base do Granada, Rochilier, ante un Granada que se lleve moito as carencias, ten moitas baixas, no posto de bases notábase moitísimo, foi unha das preguntas que lle fixen a Pin, porque se notaba que era un equipo que lle costa crear, non? Porque non ten xogadores, o sea, entón notase moito a baixa dun ex lucense como Sergi García, e logo no interior todo basase en Noah, porque tamén hai outros que xa non están, entón vimos un Granada con moi poucos efectivos e que loitou e que deu a cara en Coruña ata perder nos últimos intres. Resultoume curioso, pero bueno, acostumbrados estábamos a ver as caídas nos últimos cuartos de Leima, e tamén incluso de Granada, polo que comentaba ahora Robert, da falta de efectivos, que isto ao final, a acumulación de minutos o que che leva ao final é que acabas destrozado, porque Granada dá pena como equipo velo, porque Coruña, se a boa ou mala, ten unha rotación, o sea, o banco, pero que Granada, co que está competindo nos últimos partidos, dá pena, eu como digo, dá pena. E, sin embargo, o último cuarto foi onde Granada se meteu no partido, porque Leima dominou claramente, bueno, claramente non, pero dominou nos 3 primeiros cuartos no marcador, levaba iniciativa, e eu, sinceramente, a min Leima estáme gustando máis estos últimos partidos de todo o que vin, o sea, e vou quitar o primeiro partido, aquel que se lle ganou ao Madrid, con aquela épica e con todas estas cosas, pero a min estáme gustando este Leima como xoga, incluso baixou a media da anotación que está recibindo, e iso que ao final, pois, eu creo que incluso o propio medo a perder ese partido que querían gañar, darlle un triunfo a afición, deixar ao último posto, bueno, todo isto, sabes, agarrota un pouco, e eu creo que aí encaixou máis puntos dos que seguramente encaixaría se fora todo como máis fluido. Creo que o vexo máis comprometido en defensa, un equipo, bueno, en frente tamén estaba Granada, pero bueno, insisto, gústame máis este Leima que o de partidos anteriores. Veremos un pouco como evoluciona esta situación, sobre todo dos xogadores que están fora, porque, bueno, ver as 3 descartes que había por distintos motivos fora, pois tamén, bueno, e sobre todo ahora que a baixa de Tompkins, non sei como xestionará a Epi esta situación, pero bueno, eu vin xogadores moi comprometidos, a min gustoume Haskins como xogou, Font fixo un partidazo, bueno, xente que non estaba entrando en rotación, está a asume responsabilidades, está aí, e bueno, habrá que ver, o Consello de Administración saberá que quere facer para a vindeira temporada, que xogadores lle pode interesar manter e que se queiran quedar, evidentemente, pois pode ser un bon momento para ver precisamente a estes xogadores en acción como responden. O Leima, bueno, como xa ben entenderedes, xa falou con varios deles, xa en perspectiva de primeira FEF, pero aínda non hai respostas por ningures, e xa che digo que de toda esta plantilla con quen han falado, agora vou adiantar o número,
son con 3 xogadores, o sea que a limpa de cara ao ano que ven vai ser, o sea, é un fin de proxecto, non? Que Sí, sí. hai que recordar, perdón, Obi, Sí, no. que renovaron a 8 xogadores, non? Entón, se quedan 3, pois é unha limpa xa de un proxecto de anos, porque en realidad estiveron xuntos 2-3 anos todos isto. Sí, eu entendo que cando subes podes manter un bloque de xogadores. Neste caso, seguramente, o tempo demostrou que foi excesivo o que mantiveron, pero tú podes manter un bloque, pero cando se produce unha catarsis, cando hai a traxedia do descenso, como ben dices, hai que limpiar mente e rearmarse, e isto pasa porque moitos xogadores que incluso te levaron xa un ascenso, sabes, pois teñen que sair porque, bueno, porque se ten que facer outro proxecto e probablemente con outro adestrador que dirá tamén que quere facer. Xustamente era o que che iba a decir, o comenzo deste novo proxecto empeza no banquiño, hai que ver que pasa. Epi ten un ano máis de contrato, eu creo que el fala entre líneas de que lle gustaría estar outro ano máis, seguir, intentalo, non sei que quere baixar do barco, pero hai que ver que decide o Leima e ver se este ano tan duro se non ha erosionado o que a figura de Epi, ¿no? aquí no clube. Hai unha preguntiña que eu teño curiosidade por ignorancia pura e dura que recoñezo. O sea, a mí Silins é un xogador que me gusta moito e cando se falou da chegada de Ertel tiña as miñas dúbidas, o expresei e dixen que era un excelentísimo xogador, pero non era o xogador que necesitaba a Leima. Sin embargo, Silins é un xogador no que eu pensei que iba a dar outros dados. Sin embargo, non acaba de entrar en dinámica. Epi non o ve, el non está a altura no traballo semanal. O que ocorre, Epi é un adestrador que confía moito nos seus, non? Entón, el confía moito en Huskic, el confía moito en Diagne cando sae, e Silins creo que non botou a porta en baixo, non? É certo que é un xogador de 2'11 como é Boamán, é un 5 de hoxe en día, non? Con moita rapidez, que sube a pista, que tira sen botar, por exemplo, recibe esa levanta, pero non tirou a porta en baixo, non? Entón, pois, se ten que gañar os minutos. Pois, próxima parada a Tenerife, o allá con moita sorte, e se vos parece, imos comenzar vendo o que fixo o Gran neste partido. En la tercera posesión consecutiva de Grant, el triple desde el logo de Grant para intentar reventar el partido de Grant. Vaya jugón. Y Saco que se lleva las manos a la cabeza, ¿eh? No es para menos. Y Casimiro que le dice, vente aquí al tiempo muerto, hombre, que hay que hablar, ¿eh? La victoria es de los locales, 90-85, partido muy entretenido, muy equilibrado, intercambio de golpes y cuando parecía que más delicado lo tenía, se lo ha llevado el conjunto gallego. Ovidio, victoria. Antes o único que se me ocurre facer unha dúcia que foi o que tal. Bueno, a salvación estaba feita xa hai tempo, sigue estando tan matemática como a semana pasada, porque non está matemática, pero está máis preto de ser matemática. Eu mantéñome en que, e o dixen hai moitísimas semanas, desde que entraron tantos actores neste teatrillo do descenso, eu dixen que probablemente con 10 victorias chegaría para salvarse e nesas estamos. Imos escoitar o vídeo, se che parece, primeiro a Luis Casimiro, que tamén fixo así na roda de prensa. Bueno, tengo que estar muy orgulloso de los jugadores y también tengo que romper una lanza con estos jugadores, o sea, nos sobreponemos a cualquier baja, a cualquier ausencia, a cualquier lesión. Jugamos con 10 hoy porque no está Buba. Eric ha pasado una semana tremenda con dolencia en la parte del cuello y sin embargo este equipo trabaja, sigue creyendo, hace muchas cosas bien y gana el partido. Por tanto, tengo que romper una lanza en favor de estos jugadores que han hecho todo ese trabajo.
es el equipo el que tiene que trabajar como equipo, y un día tendrá los puntos uno y otro día otro. Yo creo que después de Darrun, que es muy importante y era un jugador franquicia para nosotros, el equipo hace un trabajo extraordinario en Girona. A mí me gusta mucho más el partido de Girona que el de Lleida, aunque en Lleida jugamos momentos muy brillantes. El equipo ya compitió muy bien a pesar de esa baja, y hoy, ha vuelto a competir, ha vuelto a hacer las cosas bien, y lo mejor que tenemos es que, dependiendo del equipo rival, dependiendo de cómo estemos nosotros, los puntos van a estar en un sitio o en otro, ¿no? Y muy buena defensa, que yo creo que es el momento, lo que a mí me gusta, ¿no? El equipo se siente tan bien en defensa que está leyendo dónde puede hacer cosas para ser agresivo, poder robar balones, y eso va más allá de la táctica colectiva, sino el momento de sentir la defensa, de decir este es el momento, enchufarse, ser agresivos, porque hemos sido muy agresivos, hemos trabajado muy bien en esos momentos con mucha actividad y hemos podido robar balones que han sido canastas fáciles y que nos han ayudado a cortar rápido la diferencia esa de 8 puntos. Yo creo que ahí un poco ha sido la clave, más que un aspecto táctico en concreto, ¿no? Ten razón Luís no que dice, e esta é a chave deste equipo, e esta é o que impulsou a este grupo, o sea, o traballo de grupo, facer grupo, o equipo, quer dizer, hai xogadores que están, a Breogán se lle caeron este ano, levamos comentando semanas, os dous piares sobre o que levantaba o proxecto, que foron Moore e Hilliard, e sempre respondeu co grupo, e con incorporacións tamén de xogadores, evidentemente, que axudaron a crear eso, pero bueno, a victoria deste domingo en Lugo é unha victoria de grupo, nun partido que empezou ben, que estuvo alternativas durante casi todo o partido, que o Breogán tuvo na man, que despois se lle foi da man, que Murcia se puxo 8 puntos arriba a falta de 2 minutos, 3 minutos, e todo o mundo dábamos por perdido aquelo, e xa dixemos, bueno, pues, que se lle vai facer unha mágoa, e de repente entrou todo nun punto de tolemia absoluta, e que aí se desenvolve moi ben Grant, non me salía, que decir, Grant foi con esa canastra quen acabou de dinamitar absolutamente todo, pero antes deso houbo un traballo eu quero destacalo, de Edin Atic moi importante, metendo unhas mans, roubando balóns, finalizando con 2 canastas, un momento trascendente de partido. Breogán tuvo partidos nos que lle faltou non tanto alma, pero sí moita intensidade, que coincidiron coa ausencia deses 6 partidos de Edin Atic fora do equipo. Edin Atic é un xogador que lle dá moitos intanxibles ao Breogán, e esos intanxibles axudan a gañar partidos. Para min é un xogador trascendente, o domingo o foi, e eu agardo que seña unha das prioridades para renovar para a vindeira temporada. Bueno, para mí o Breo é un equipo que xa fai tempo, sobre todo desde que fichades a Mapra, desde que fichades a Kurux. A mí me parece un equipo con moito oficio, e que está a gañar os encontros ata dunha fórmula que non é a máis sinxela, non? Tirando máis triplas que de dúos, perdendo moitos balones, 16 balóns outra vez, que son moitos, pero eu que sí, que nos fixamos en gran e nos fixamos en cousas, pero eu creo que este Breo ten unha base moi sólida, de 3, 4, 5 xogadores que son os pilares da casa, e logo sí, a chispa a levan outros que o seu, digamos, cometido. Tamén quero dicir que entrou este novo xogador, Hughes, que non é doado entrar nun tramo final. A veces os espectadores pensan que estamos a dicir que un xogador pode ser máis bon ou menos bon. En realidade estamos a acontecer de que non é sinxelo entrar nun grupo a falta de 7, 8 jornadas. Esperemos que siga crecendo, pero que vemos que lle va a costar, porque é algo lóxico. Sí, de feito xa o comentáramos aquí, que a xente non podía agardar que viña un Hilliard, porque primeiro Hilliard non nos hai, e menos estas alturas de temporada,
E o que iba a vir a sustituir a Hilliard non iba a facer o traballo que facía Hilliard. Viña a botar unha man e, na medida do posible, a está botando, porque está botando no traballo semanal e nos partidos, seguramente o próximo sábado contra o Juventud a súa aportación será un pouco mellor, pero hai moitas cousas moi distintas. Non ten nada que ver a G-League ca ACB, aquí se defende e se defende moito, e, bueno, non vamos a entrar neste tipo de cuestións. Non ten nada que ver o baloncesto que ven de xogar este rapaz o que se encontra aquí. E necesita un proceso de adaptación, sin máis. Mira, eu estaba a falar hoxe... Robert, non se moito nada máis, perdón que che corta aí, porque senón despois pode que se non se esqueza. Ti dixeches antes que había 3 xogadores con unha proposta de renovación. Vou mirar cara o vídeo. Eu dixen antes, outro día. A boca. Non. Robert dixo que o Leima fixo 3 propostas de renovación. Miro cara a ti, a xente que te está vendo, e non sei que podes decir. Non, a ver, en realidade sería adiantar cousas, non? Pero está claro que Leima lle gustaría contar con varios xogadores que xa se saben que están comprometidos con este clube, que teñen que ahora erosionar este ano que foi duro, porque ao mellor non xogaron tanto como se pensaba, pero o que lle gustaría ao Leima sería seguir contando con xogadores, e creo que non é un segredo, como Font, como Oli Ludwig ou como Beka Burjanache, non? Entón, eu creo que están a estudiar, están a traballar, ou inclusive se alguén máis quere quedar, pero eu penso que é algo lóxico, non? Logo intentarán, supoño, ver quen gaña ou quen sube, non? ACB, ver eses equipos, que xogadores quedan libres, bueno, unha xestión normal e corrente de xa estar en primeira FF e intentar ter o equipo o mellor, non? Que se poida ter. Hai que ver que pasa con Fuenlabrada, que parece que vai segundo, pero ten os seus problemas económicos. Hai ver que lle pasa aos Estudiantes, que Movistar xa lle dixo que non vai seguir. Bueno, é unha xestión que ten que facer, pero este conto será outro día. Eu por Robert xa mirei, pero eu estaba mirando para o vídeo a ver o que falaba tamén. Bueno, non é un segredo que Breogán quere renovar a varios dos xogadores que ten no plantel esta temporada. Non é un segredo que é unha tarefa realmente difícil por diferentes condicionantes. Os fundamentais son os económicos, evidentemente. Estamos falando de que é o proxecto, un dos proxectos co presuposto máis baixo da competición. E tamén creo que non é un segredo dicir que desde que un equipo está salvado, a obriga dos profesionais do club a empezar a traballar na construción do equipo da vindeira temporada, como xa se fixo noutros casos. Pero con algún nome propio ou non? Con algún nome propio? Bueno, nomes propios non me gusta dar moitos, pero na mente de todos eu creo que están. Creo que Breogán non quererá renovar seguramente a Touré, por poñer un caso, e Breogán seguramente querería renovar a Mabra, por poñer a outra esquina. Eu creo que os nomes, tú me dices, tú a quen renovarías? Eu che digo, eu no meu equipo para o ano que ven me gustaría ter a Eric Quintela, me gustaría ter a Mabra, como o primeiro que eu iría a renovar sería a Mabra, a pesar do partido non vou a decir malo, porque este home non xoga un mal partido, quer dicir, o primeiro, Mabra o primeiro, non xoga un mal partido, pero só con vestirse de curto xa está xogando ben. Entonces eu me gustaría ver neste proxecto a Eric Quintela, que xa ten un máis un tamén para vindir a temporada. Me gustaría ver a Saco tamén neste proxecto, porque ter un pívot cupo das características de Saco, pois para min é trascendente. E me gustaría ver tamén a Atic neste equipo, xa o acabo de decir antes, e me gustaría tamén ver a Kurucs neste equipo.
A partir de aí, todo o que poda sumar, pois xa depende de mil condiciones. Pero estas son as miñas. Tú, a mellor lle dices a outro, e o lees por aí, non queren saber nada de Saco, e lle dices a outro, e despois entran tamén os condicionantes. A Kurucs, claro, a mí me gustaría, pero eu non son o que move a pasta neste equipo. Sí. Renovar a Kurucs, que equipos de ACB co que está dando Kurucs este ano, non van a ir por Kurucs, ca capacidade de pagarlle a Kurucs o que el cobra, o que el cobrou este ano en Murcia. E Breogán, bueno, estará, eu creo que estará aí, que intentará mantelo, porque ten unha opción, creo que de tanteo con el, pero bueno, vai ser moi difícil. Despois, a partir de aí, eu, sinceramente, eu a día de hoxe che diría, eu renovo a todos, menos a Touré, menos o novo que veu, entendes? E tería dúbidas con Apic, sabes? Quer dizer, pero incluso hasta para quinto pivo, pues, e con Vila tamén tería dúbidas, pero claro, eso xa depende despois de moitas situacións. Eu creo que a casa hai que empezala polo base e polo pivot, e en ACB traballar co tema dos cupos, que eso é fundamental e te limita e condiciona moito. Pero creo que na mente de todos, ahora a quen ya hai que preguntar é a Tito e a Luís, claro, a ver a quenes renovarían eles, claro. Preguntaremos moi pronto algún deles neste programa. Xape, rematando, Ovidio e Robert, sensacións das xornadas que quedan de cara ao final de tempada? Bueno, en Coruña xa o dixen. Eu creo que chegamos moi pronto, moi cedo a esta situación que ten o Leima, e isto faise moi longo. Entón, hai que ir partido a partido, encontro a encontro, e sempre dar a cara, non? Creo que hai que disfrutar deste ano de experiencia ou asumir, aglutinar toda a experiencia que che dá a posibilidade de ser equipo ACB, e hai que absorbela ata o último sorbo, non? Entón, eu creo que nesas estamos, dentro de que notase unha tristura, non? Eles van a xogar, van a adestrar, van a... Eurtel está tocado da rodilla, a ver que pasa, a ver se ven, a ver se xoga, ahora Trei, ahora, claro, son os avatares, non? Da alta competición, da boa sorte, da mala sorte. Está claro que gañar o Granada aquí é unha cousa importante, porque eles gustaría non quedar últimos, e bueno, partido a partido, encontro a encontro contra rivais ilusionantes para o aficionado, non? O sea, aquí queda en casa Andorra, que sempre é un equipo fermoso de ver, o Barcelona e o Baskonia. Pois bueno, hai que... Pero xa te digo, é unha situación que é moi longa de xestionar. Entón, creo que cada un o xestiona a súa maneira e xa está. Iba marcando antes de que responda o vídeo seu, que hai 12 e hai 2 co octavo posto. Digo por tema do Camiño de Santiago. O vídeo, sensacións en Lugo. No, eu, antes de ir a Lugo, eu a Leima o que ten que marcar en vermello ese partido que ten aprazado con Zaragoza é que ten que gañar aí. Irmandade leiteira, máis que nada, máis que outra cousa que eso tal. Bueno, Breogán salvado está, isto é evidente, e o seu devenir na competición vai no marcar o vindeiro partido, co Juventud. Se Breogán lle gaña a Juventud, pois pode seguir soñando con pelexar por esa 11ª, 12ª praza. Se non, bueno, despois xa o calendario que lle queda é difícil, Real Madrid, Gran Canaria, bueno, estes son xa outros Miuras, Manresa fora, un partido, un rival que a Breogán se lle dá moi mal, é como Murcia, equipo de moitas mans, xogo moi duro, e iso a Breogán non lle vai nada. Pero bueno, todo pasa polo que aconteza esta fin de semana. Se Breogán lle gana a Juventud, eso pode ser un realme moral importante e o equipo pode plantexarse outras cousas. Se non, bueno, pues transitar no que queda de liga, pues dando o mellor espectáculo posible na casa, non mancarse, que é o fundamental nesta vida. Pois imos velo nestas próximas jornadas. Gracias, Sergio, gracias Ovidio, gracias, Robert, porque imos ahora con Sergio justamente, que xa está esperando, e Andrés Cachalvite. Bueno, e tiña para todos. Chao, amigos. Chao.
Pois continuamos despois da aletada de ACB. A cara de Andrés sigue sendo un poema. Sergio, seguimos na boa senda, non? Costou, pero conseguiuse a vitoria outra vez. Moi boas os dous. Sí, hola, boas noites. Sí, pero o Obradoiro ten que afinar, O Obradoiro non pode xogarse os partidos, esos dous últimos partidos a cara ao Cruz. Aí o cara nos dous, pero puido sair perfectamente Cruz. Estaríamos falando por outra situación do equipo, pois prácticamente sin opción a conseguir a quinta praza, que é o obxectivo real, ainda que o obxectivo tras gañar o Betis, pois podía ser, tendo en conta o calendario do Betis, que creo que ten partido co Fuenla na casa e non sei se é o derradeiro partido en Palencia, pois o Obradoiro teria que gañar os 4 partidos, Betis perder 2, teño a Verás gañado, pero bueno, se nos referimos ao partido de Sevilla, o partido do Betis e o partido contra Palencia, foi Cruz. Eu creo que o equipo son dos rivais pois que van a estar aí, preparados para ascender, pero eu creo que o equipo ten que ser un pouco máis solvente. Dá má impresión de que, non sei se sobrados, ¿no? Pero que van un pouco convencidos de que ao final van a gañar, pero a posta en acción do partido en Sevilla é lamentable, son 7 puntos no primeiro cuarto, por non decir 4, que Millán creo que é o que anota unha tripla prácticamente sobre o límite do tempo para rematar o primeiro cuarto. Entón, eu creo que o equipo está defendendo ben, pero eu creo que atrás ten que ser un pouco máis agresivo. Hai unha circunstancia que con Balvin e con Vladi, con Brocianski, o equipo en ataque, efectivamente, con eles marca diferencias. Pero atrás non son dous xogadores agresivos, no sentido de recuperar balóns, de poderlle permitir ao equipo recuperar e correr, non? Entonces, obrigo moito máis a xogar no 5 contra 5, non? E o partido de Sevilla, pois con esas alternativas, un partido gañado, un partido perdido, e ao final, pois, a cara, non? Con Barceló, que para iso ficharon, un Barceló que con 20 puntos decide nunha tripla, pois levar permite o equipo, ir a unha prórroga, e no final da prórroga pois toma outra vez os mandos do xogo, o balón para el, divide, asistencia debaixo do aro a Balvin e a vitoria para Santiago. Pero repito, eu creo que Félix está aí, ainda non sei se encaixando. Porque, claro, hai xogadores, é dicir, tes a Barcelo e no mínima posición tes a Sergi Quintela, non? Entonces, meteu a Sergi a xogar un tempo de base, está Millán, que ahora está ben outra vez, pero está Álvaro Muñoz. Entonces, non sei como, él sigue rotando, sigue dando minutos a todos, non sei como vai a encaixar no momento decisivo, encaixar as pezas. E o objetivo do Obradoiro, pois, co que lle queda, pois, eu creo que o objetivo real é ser quinto. Non perder, porque eu creo que Palencia non vai perder ningún partido, e asegurar o factor cancha no playoff cos palentinos. Ahora, se vai xogar cando se emite este programa, pois se vai estar xogando contra Alacante, ollo este partido, porque en principio Balvin vai ser baixa, está con un proceso gripal moi forte, é dicir, debe entrar un virus, non sei se no vestiario, se nun local de copas, porque van caendo un tras outro, non? Primeiro Brocianski, o preparador físico tamén me atopei un día feito polvo, e agora Balvin. É dicir, desde que volveron de Sevilla, descansaron o sábado, levan 2 adestramentos. Domingo luns, ao partido, Balvin non participou. Imos ver se é capaz, pero todo apunta, según a roda de prensa previo ao partido de Félix, que non vai contar casi seguro que non vai contar con Balvin. E ollo, porque en fronte vai a ter
o xogador que mellor está xogando na posición de poste baixo, que é un vello coñecido da afición de Lugo, da afición galega, que é Larsen. Está facendo unha temporada excepcional. Eu creo que é a mellor temporada de Larsen desde que está aquí, non? Pero está sendo un xogador diferencial nun equipo que non se parece, como nos decías outro día, a Moncho López, en nada o que comezou a temporada, que se non recordo mal, creo que levaba un 0 de 10 ao principio de temporada, así unha barbaridade de derrotas. E o partido porque Alacante ten o objetivo claro de entrar en playoff e disputar os playoff. E non sei que... Andrés, deixouche sin palabras. Que pouco máis podo engadir o tema do Obradoiro. O Obradoiro agora mesmo é absolutamente candidato. Falaba outro día Moncho López de que ia sacrificar ou quería sacrificar o partido de Palencia en favor de gañar con Alicante. Visto o esperpento do outro día, pois eu penso que hai que tentar gañar Alicante. Novamente, concordo con Sergio. Penso que Palencia non vai perder o partido do mércores. Moito me equivoco ou non vai perder o partido do mércores. Con respecto ao Obradoiro, pois ese factor cancha diferencial, ter en conta Alicante, que se contásemos só os encontros de segunda volta, creo que iría líder ou segundo da Lebouro, que é unha auténtica barbaridade. Por aí. Que é unha auténtica barbaridade pasar de ser penúltimo ou antepenúltimo a pasar a ser segundo. É certo que tivo moitos cambios de xogadores, houve un cambio de tendencia e de dinámica e chegan ao playoff como unha moto. Entón pode chegar a ser ese tapado que era o COP hai 2 meses, que era o tapado, pois pode ser ese Alicante que chega de menos a máis e que pode dar un sustiño. Andrés, como se presenta o partido de mañá mércores do Ourense con baixas, unha alta nova, despois de outra derrota? Como está o tema? Bueno, preséntase mal. Eu penso que ahora mesmo o Club Ourense Baloncesto é un equipo que languidece. Un equipo que xa está pedindo ahora desde fai un mes. Penso que outro día Moncho, o adestrador, xa deixaba caer de forma elegante e educada. Ainda por riba, gaña Valladolid outro día, o COP non está salvado, ainda ten que gañar un partido polo menos. Presentas un partido moi complicado, un partido coas baixas seguras de Moody, Gil, Javi López. Todavía non se sabe se algún SIPE será baixa e falta todavía autorización oficial para poder inscribir a Barton, que esa é outra. É dicir, o COP firmou un xogador do que todavía non ten resposta oficial. Vendo que tardan en responder os recursos, igual tardan 2 semanas en aceptalo. Xa non xogan na tempada, non? Agora, fora bromas, a chegada de Barton, inda que se vende máis ou menos como un base, ele é realmente un escolta, un bo manejador que pode repartir xogo, pero é un anotador. Iso indica que a baixa de Moody ten pinta de ser de longa duración, é dicir, non hai visos de que retorne. Entón, pois non sei se tapar os pés e deixar o corpo aire ou ao revés, é dicir, vai non ter moi complicado o Club Ourense Baloncesto se non é capaz de recuperar polo menos os 2 xogadores interiores. En fronte, ainda por riba, un Palencia que se está xogando ese playoff, ese factor cancha con Obradoiro, con outros equipos. Entón, bueno, pois eu vexo bastante crudo. Non quero ser aquí páxaro de Malagoiro, pero pinta mal, pinta bastante mal. Sí, eu creo que ademais, non sei que si, a verdade é que se está xuntando todo a Club Baloncesto Ourense, non? Porque ahora que parecía que recuperaba, resurdía despois desa xeira de derrotas, que atoparte con 2 interiores lesionados e con un xogador tan importante que como Moody, que é un típico xogador que é fundamental nesas rachas que colle, que é imparable cando está acertado desde a liña de 3 puntos, para un equipo como o Club Baloncesto Ourense que non se reforzou, matador. Eso pasaríalle a Ourense, pasaríalle a calquer equipo dos de arriba que cambiaron prácticamente todo o plantel con baixas tan importantes, porque ademais, xa o falamos máis veces, o roster, pois hai un par de xogadores
que apenas disputan minutos e entonces atopaste pois para xogar con 7 xogadores ou 8 xogadores, non sei agora mesmo os que pode ter disponibles Moncho López para ese partido do mércoles, non? E encima lesionachese un base, traes a un xogador que iras ou non, necesita un tempo por lo menos para asimilar os 4 sistemas en ataque, ¿no? Entonces, todos son dificultades. Eu creo que non sei se Ourense, será cousa do alcalde? Non, o alcalde máis de tuits racistas. Sí, que xa montou a semana pasada. Non, por riba o que pasa é que estás utilizando xogadores que estaban teóricamente ben no teu clube agora mesmo, como Brito, que estaba volvendo a xogar ben, estás levando de novo unha posición que non é a súa, tes que levar a Crique de novo ao 5, tes que sacar xogadores que estaban volvendo a entrar na dinámica, estás levándoos de novo a esa situación que non era habitual. Sumado a que Martín apenas xogou durante toda a tempada, Paz prácticamente non xoga nada a tempada, entón, pois, é moi difícil metelos en dinámica de 20 minutos se levan xogando 2, 3 durante o resto do curso. É moi, moi, moi complicado. Andrés, Sergio, non quería rematar sin facer tamén referencia a esta fin de semana. O Arcaico Booking viaxa a Cantabria, partidazo Fuenlabrada contra Monbus Obradoiro, non? Sí, eu creo que Ourense en Cantabria, se tuera todo o equipo, podía ter unha oportunidade de solventar a súa situación, pero se non recupera a xogadores lesionados, pois vai non ter tamén moi complicado, porque Cantabria, na súa pista sobre todo, é un equipo que é difícil de gañarlle. E o Obradoiro, pois, eu creo que ten, as pensas do que pase contra Alacante, eu creo que ten a última subida, o último turmalet da fase regular, a temporada regular en Fuenlabrada. Fuenlabrada que vende gañarlle a Estudiantes. Un Fuenlabrada que todo o mundo fala que hai un mogollón de problemas, que si problemas económicos, problemas de todo tipo, e para mí, si de verdade existen esos problemas, que non vou a negar que non existan, porque tampouco sei, pois ten un mérito terrible. Tal que a temporada que están facendo, porque ademais tampouco foi ao mercado, tampouco se reforzou e está aí metido. E Estudiantes, o cambio de adestrador en Estudiantes foi genial, Sí. Un cambio a mellor, sen dúbida, vai. É dicir, creo que levaba, non sei se na temporada 2 derrotas ou non me acordo. 3 derrotas levaba. Leva agora xa 3 Lezcano. É dicir, leva as mesmas derrotas que Rivero en toda a temporada. Que de Rivero en toda a temporada. Bueno, cosas estas do baloncesto. Eu creo que o Obradoiro, pois, ese partido de Fuenlabrada, pois, si non entra papostía o partido como en Sevilla, porque en Sevilla hai que ter en conta que Benítez non xogou, Exacto. Que foi baixa de última hora. E entonces, pois aí o Obradoiro se atopará con 2 vellos coñecidos, que son os 2 bases, que son Fernando Zubrigen e Leo Westerman, e bueno, eu creo que Fernando, eu creo que a súa idea era, eu creo que querría seguir aquí e non o quixeron, e se foi a Fuenlabrada. E Westerman vive en Santiago. A súa familia, curiosamente, vive en Santiago. Viven aquí e que eu non o sabía, bueno. E creo que cando pode, pues, evidentemente está por aquí. E tampouco lle hubiera disgustado seguir aquí en Obradoiro. Bueno, ya está facendo unha gran temporada en Fuenlabrada. Eu non o ficharía, Se a mí me dices, vamos a fichar a veces na principal, diría que non. Porque o seu estado físico, cando estuvo aquí en ACB, deixou moito que desexar con demasiados problemas. Andrés, a túa valoración da fin de semana? Bueno, penso que agora mesmo que falábamos antes. O COP, se tivera todo o seu plantel, podería ser Cantabria un rival o que se lle pode gañar. Agora mesmo, estando como están, é complicadísimo e agora están xogando xa case a baza de perder todos os encontros ou gañar un e salvarse. Estamos xa xogando a lotería, esa lotería dos resultados que xeralmente se nos dá tan mal históricamente. Xa xogamos esta xornada que perder a Valladolid, xa gañou, entón, pois, bueno, tentar, pois, sacar o de Cantabria, claro, sí, porque ao final, cando xogas cos resultados dos demais,
estás entregado a estadística, é moi complicado. Entón, o do mércores vexo negrísimo, e o da fin de semana, se recuperase polo menos o Gil ou o Gunsipe, polo menos habería unha rotación interior, habería un dos 5 puros do equipo, entón poderíase xogar o baloncesto. Tería Barton, o mellor, 2 adestramentos máis, o que di Sergio, aprendería 2 sistemas ou 3 sistemas ou algo moi básico e sería máis fácil. Que pasa? Que Cantabria tamén se está xogando a vida, entón vai ser complicado. Pero bueno, hai que creer. Eu digo que un dos 2 vai pa dentro, ben. Sergio, Andrés, moitas grazas. Imos ca Liga Femenina, que rematou o playoff con Lino López no programa e tamén con Antonio Pernas do Ensino de Lugo. Graciñas, moi boa noite, unha pretiña, como sempre. Chao, chao. Gracias, chao. Tras la etapa de Primera Federación continuamos con Susana García, como siempre. ¿Qué tal, Susana? Buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, bien, por decir algo. Un poco triste, pero bien. No pudo ser, Susana, esta vez no pudo ser. Bueno, ahora hay que empezar otra vez. Hay que intentar el año que viene volver a estar ya en Liga Femenina Endesa, sin duda alguna, mantener el presupuesto lo más cercano posible al actual y hacer un equipo competitivo para optar al primer puesto, ¿no? Efectivamente. Y con nosotros tenemos a los entrenadores Lino López, ojito, playoff por el título. Esta semana ya contra Girona. Lino, otra vez enhorabuena. Muchas gracias. Una vez más, como sigamos así, una vez más. Sí, la verdad que este año pues está siendo redondo en todos los sentidos, ¿no? Entonces, bueno, a disfrutarlo, que estas cosas no pasan muchas veces y afrontar el partido del playoff contra Girona. Y como siempre, también enhorabuena para Antonio Pernas, conseguido el objetivo con creces de mantenerse en la categoría. Y si quieres, Antonio, ya que estamos aquí, vamos a analizar un poquito lo que es, luego lo analizamos también con Lino. ¿Alguna vez te ha pasado tantos partidos perdidos en últimas posesiones, en prórrogas y por márgenes de menos de 5 puntos en toda tu carrera deportiva? Pues no, la verdad es que no. Yo creo que el último partido fue uno más bueno, quizá en el que entramos con menos superioridad, incluso en otros partidos hemos sido capaces de entrar en el último minuto incluso con 6 o 7 arriba, pero no, la verdad es que no me había pasado. Susana, ahí tienes a los dos entrenadores en este momento casi de moda, porque Lino Europa, Lino Playoff, después de venir de donde venía el equipo, un mérito tremendo, y Antonio Pernas, categoría salvada con todos los problemas que hubo de lesiones, cambio de jugadores, etcétera, etcétera. Pues nada más que darles la enhorabuena a los dos. Lino, un temporadón en todos los aspectos, y Antonio, una temporada sufrida, pero sacada adelante con mucho esfuerzo y mucho sacrificio, me imagino, y con muchos problemas. O sea que nada más que darles la enhorabuena y ahora empezar a trabajar para el año que viene para tener una buena plantilla. Y esto no acaba, Lino. El día 24, este jueves, a las 20:15, partido contra Spar Girona, primer encuentro del playoff. ¿Qué podemos decir de ese partidazo que pueda haber en Ferrol, en la Malata? Bueno, pues como decía antes, ¿no? Prepararnos lo mejor posible para competir. La verdad que los dos partidos de Liga contra Girona no fuimos capaces de ganar en casa y allí también competimos muy bien. Y es lo que vamos a intentar, ¿no? Hacernos fuertes en la Malata, intentar ser muy competitivos, ver cómo llega el equipo y nada, y también disfrutarlo, ¿no? Porque como decía antes, pues bueno, yo creo que cuando empieza la Liga muchos equipos soñamos con
poder estar en playoff y con poder hacer una temporada así. Y entonces, bueno, disfrutar estos momentos. No sé si estás de acuerdo, Antonio, pero Susana durante la temporada, sobre todo en este tramo último, muchas veces decía, ojito que como entre Baxi Ferrol en playoff, puede dar muchos quebraderos de cabeza. Sí, me parece un meritazo tremendo, ¿no? El año de Lino y sus chicas. La verdad es que, bueno, ¿quién lo diría en septiembre, ¿no? Que estuvieran disputando esa final de Eurocup o metidos en playoff una vez más, ¿no? Yo creo que la liga se está endureciendo muchísimo, sobre todo ya no solo arriba, sino en esas quinta, sexta, séptima, octava plaza. Yo creo que es durísimo, ¿no? Y año tras año estar o ser capaces de meterse, la verdad es que tiene un meritazo tremendo. Susana, desde tu experiencia durante muchísimos años siguiendo esta competición como jugadora y posteriormente entrenadora y ahora, bueno, desde el punto de vista de vicepresidenta de la Federación Gallega, mi pregunta es, ¿en qué ha cambiado en los últimos años la competición? Porque ha hecho muchas, ¿no? Hay muchas valoraciones a hacer. Sí, yo creo que el baloncesto femenino tuvo un bajón, bueno, durante la pandemia y con la crisis económica hubo muchas jugadoras que se fueron a jugar fuera y ahora mismo lo que dice Antonio, no solo son los 4 primeros, es que los 4 siguientes, cualquiera de ellos puede estar arriba. Es una liga súper competitiva. Y lo que decías tú también, que yo creo que al configurarse los playoffs, creo que Girona no está nada contento con que le haya tocado el Baxi. O sea, yo creo que a lo mejor hubiese preferido cualquiera de los otros antes que el Baxi, porque es un equipo que demostró que es capaz de muchas cosas. Entonces, creo que que hay mucha igualdad en la competición. Lino, la lectura de llegar a este mes, a finales del mes de abril, con las piernas quizás cargadas, pero mentalmente rejuvenecidos después de todos los éxitos conseguidos, ayuda, entiendo, para este playoff, ¿no? Sí, es evidente que llegas a final de temporada. Contábamos el otro día que van a ser 50 partidos, ¿no? Yo creo que somos el equipo que más partidos va a jugar de la liga, porque desde la previa hasta la final de Eurocup y bueno, y ahora mismo la liga más el playoff, pero no sirve como disculpa. Yo creo que cuando llegas a estos momentos, pues no importan los golpes, el cansancio, las piernas. Yo creo que la ilusión por jugar un partido de esta envergadura y contra el rival que ha quedado campeón de liga, que ha clasificado para la Euroliga, pues evidentemente eso hace que afrontes ese partido con una ilusión máxima, ¿no? Y bueno, ojalá volvamos a ver un ambiente como vivimos en las fases de playoff de Eurocup y la Malata pues esté llena, y eso también te va a contagiar para superar, bueno, pues eso de final de liga. Queremos mandarle un abrazo muy grande a Celta de Vigo, por cierto. Faltaría más de Cristina Cantero, como no, como cabeza visible. Lino es gallego. Antonio, ¿cuántos años llevas en Galicia? Bueno, es mi tercera temporada aquí en Lugo. Pero y vamos para la cuarta. Y vamos para la cuarta. Antes hablábamos fuera de micrófono y quería poner en valor lo que es el entrenador gallego a día de hoy. En masculino, bueno, pues ya sabéis, gente de renombre como Moncho Fernández, como Diego Campo, fuera de Galicia, más los entrenadores que están trabajando propiamente en ella. En femenino, Susana, tenemos una noticia que dar, ¿no? De alguien muy querido y conocido por nosotros. ¿Cómo fue? Sí. ¿Cómo fue la cosa, el fichaje? Pues nada, en la Final League A6 en Zaragoza, pues el presidente del Fenerbahce se puso en contacto con Miguel para ver si se hacía cargo del equipo en este final de liga y para la próxima temporada. Y Miguel aceptó y asumió el reto. Llegó el domingo de Zaragoza, el lunes a las 5 de la mañana estaba saliendo para Estambul y con idea de estar, a mí él me dijo, serán más o menos 10 días, porque yo creo que contaba con por lo menos jugar 3 o 4 partidos mínimo, o 5. Siempre pensando en que iba a ser muy difícil el conseguir el título, pero 3-0
les endosaron al equipo del Mersin, o sea que campeón de la Liga Turca y enhorabuena. Yo ya sabéis que tengo una relación muy especial con Miguel y estuve viendo los partidos y la verdad, sobre todo el de ayer fue súper emocionante y nada, pues desde aquí le doy la enhorabuena y a ver el año que viene. Antonio, ahí queda eso, ¿no? Bueno, no se puede decir. Me parece espectacular, ¿no? El palmarés. O sea, la dificultad que conlleva la gestión de esos grupos y con el escaso tiempo, ¿no? Yo creo que el resultado conseguido o trabajando en esas condiciones me parece espectacular. Lino, ya para ir concluyendo, obviamente las jugadoras se han revalorizado. También tú, por supuesto. La temporada próxima, ¿algo podías adelantarnos o no? ¿Tú vas a estar el año que viene en Baxi? Pues, sí, yo tengo contrato. ¿Seguro? Sí, yo tengo Genial. contrato. Estoy muy feliz en casa, con mi familia, mi pareja, mi niña y estoy encantado. Además es un equipo en el que me valoran el trabajo que hago y estoy muy feliz. Ya es diferente las jugadoras, ya es diferente porque, como bien dices, pues se revalorizan todas, tienen ofertas de otros clubs, los proyectos seguramente pues más interesantes y eso será mucho más complicado. Pero bueno, también nos tenemos que sentir orgullosos de eso, ¿no? De formar jugadoras, de que las jugadoras crezcan en el equipo. Nos hubiese gustado siempre pues mantener los máximos posibles, pero bueno, a seguir trabajando y ahora pensar en el final de temporada y luego ya se verá lo que pasa. Hablas de final de temporada. En tu caso, Antonio, final de temporada ya fue. Podríamos mojarnos un poquito. Tú tienes contrato en vigor y a partir de ahí, ¿qué podemos saber? ¿Qué nos puedes decir? Pues un poco más. Ahora mismo empezamos a sobre todo a analizar cómo ha sido el año, qué es lo que vamos a necesitar. Evidentemente estoy de acuerdo con Lino que las jugadoras se revalorizan y es normal que tengan otras opciones y por supuesto pues que sean capaces ellas de elegir un poco qué camino quieren seguir, ¿no? Yo creo que hemos intentado renovar a la gran mayoría de las jugadoras, pero desde nuestra posición, desde nuestras condiciones económicas. Pero bueno, yo creo que nos va a tocar rehacer otra vez el equipo de cero y bueno, la verdad es que contentos porque bueno, entendemos nuestra situación, nuestras limitaciones e intentar sacar el máximo provecho de ello, evidentemente. Susana, otra vez volviendo a lo mismo a tu experiencia, ¿no? Reinventarse y un escaparate de jugadoras, tanto Baxi, en su momento Celta y también el equipo de Ensino. Me parece perfecta la filosofía de los dos, que no es lamentarse porque se les lleven a las jugadoras, sino asumir que están haciendo un trabajo impresionante y que están sacando jugadoras que por cuestiones económicas no se pueden quedar en el club, pero que ellos asumen como un gran trabajo y como algo muy bueno. Darles muchos ánimos, desearles mucha suerte con las renovaciones y con los fichajes y darles la enhorabuena por ese gran trabajo que hacen. Y en esta última tertulia que digamos haremos de femenino, si no hay otra la semana que viene, Lino, que ojalá que sí, quería dar las gracias a Javi y a Massaguer, a los jefes de prensa, jugadoras, entrenadores, por la recepción que siempre tuvimos por parte vuestra, las facilidades para tener entrevistas de máxima actualidad en todos los momentos. Lino, un placer muy grande, mucha suerte en este playoff y Antonio, amigo, lo mismo. Mucha suerte y de nuevo gracias a los dos y a todo el cuerpo técnico, staff y jugadoras. Muchas gracias. Muchas gracias. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada.
Pois continuamos en clave feminina. Neste caso, co máis extraordinario, máis bonito que o bloque de formación, o bloque de canteira, é un éxito, unha vez máis, o Celta de Vigo, campeón galego en categoría junior. Xa están cas maletas, hoxe día 24, cas maletas de cara a ese viaxe a Huelva para xogar do día 27 hasta o día 3 de maio o torneo a nivel nacional. Temos connosco o seu adestrador. Dani, que tal? Como estás, Dani Nieto? Moi boas. Hola, que tal? Moi buena, moi boas. Benvido de novo o programa. E as dúas capitanas do equipo, a Uxía e a Paula. Como estades? Parabéns, primeiro, non? Noraboa. Moitas grazas. Ni máis ni menos. Falábamos antes, fora de micro, recordando un pouco con Uxía, a historia do Celta de Vigo, que é inmensa e grande, con moita fortaleza, non? Xa por alá, por ano 74, que Dani recordará algo deso, o Celta, non por edad, sino por outras cousas, o Celta ganou o Cibes Barcelona, conseguindo o primeiro ouro para o Celta de Vigo. Posteriormente, contra o potente equipo de Mingo Díaz e de Begoña, no ano 87 en Valencia, Celta volveu a ser campeón de novo. E unha moito máis cercana contra un equipo tremendo de Girona, con Alba Torrens, entre outras, o Celta xa non fai tanto. O ano 2007 conseguiu a súa terceira coroa. E digo eu, Dani, como vamos para Huelva? Despois de falar desto, como vamos? Bueno, nós, unha vez que saiu o calendario, isto digo yo sempre a elas, nos imos competir contra todos. O sea, non nos pomos un objetivo de vamos a ser campeonas ou vamos a perder todos. Creo que o mérito que ten este grupo, este equipo, desde todos os anos de formación, é que compiten moi ben e non entregan nunca a derrota ante o xogar. Entonces, unha vez visto o grupo, se parece, Dani, comentámoslos, non? Sí. Valencia Básquet, por un lado, Tenerife e tamén o Centro Básquet de Madrid. Sí. Ao final somos dous primeiros, un segundo e un terceiro, pero iso ao final sempre ten trampa, porque Madrid ten moito nivel, igual que Canarias. Entón, nós imos a por todas. O meu objetivo é primeiro Valencia, que é o primeiro partido, unha vez finalice Valencia a polo seguinte, e hasta onde nos dá a competición e hasta onde nos dé as forzas. As forzas darán para moito, espero que os folgos sexan moitos. Imos empezar, se vos parece, falando un pouquiño, Uxía, do que foi a fase final aquí en Galicia, non? Primeiro xogachedes o primeiro partido contra Peleteiro, 9-3-5-1, e posteriormente unha final contra o Ensino, parecía que iba a ser un pouco máis disputada, pero en Navia 40-60, de 20 puntos arriba. Estades en forma xa para ir para Huelva, non? Sí. Creo que na final comezamos moi ben contra Ensino, e iso fixo que puidéramos ter todo o partido unha estabilidade, tanto en defensa como en ataque tivemos boas opcións, pois estivemos moi ben, así que moi contentas. Paula, é unha experiencia maravillosa, non esta? Xogar un campeonato de España, non? Pois sí, a verdade é que sí, xa que o ano pasado puiden vivir tamén esa experiencia e este ano, pois, outra vez, e la verdad que unha maravilla. E cales son, Paula, para ti os teus referentes a nivel deportivo? Cales son as xogadoras ou xogadores? Pois, para min, Alba Torrens gústame moito, a verdade, porque ela sempre ten un sorriso na cara, gústame moito como está na pista vivindo esas emocións e todo iso, e la verdad que para mí sempre foi como un referente clave. E no teu caso, Uxía? Eu podería dicir tamén Alba Torrens, Marta Sargai, gustábame moito. Tamén dende pequena vi moito baloncesto masculino, entón, pois persoas como Facundo Campazo, Luka Doncic, non sei. Cales son, Dani, as características, o ADN do equipo? Pois, mira, isto xa lle dixen a elas desde o primeiro día. Bueno, eu coñezo a xeración desde pequena, sendo que logo incorporouse Paula ou outras xogadoras como Martina, etc. Teñen algo moi bo, que son moi competitivas. E o primeiro día xa me din conta, que foi explicar o primeiro exercicio
e non tiven que facer nada máis. Pum, puseronse a entrenar. Entón, iso é unha das súas características, é que compiten moi ben, que teñen moita fortaleza mental, que han ido mellorando niso, que son moi competitivas, non dan un balón por perdido, poden estar atrás, que eso só facían ben e mellorámolo, que é fallar unha canasta pero atrás porse e defender. Entón, as características do noso equipo son que somos todas moi intensas en defensa, con moita agresividade, que tratamos de correr, que tratamos de buscar tiros abertos e de que somos moi competitivas, que algo que quero sempre que lles recalco é que podrán gañarnos por talento, pero nunca por esforzo. E se chega como no ano 2018 un bronce, Paula, Uxía, tampouco pasa nada, no último caso. Joa. Oxalá. Oxalá. Tamén foi ali, en Huelva, justamente no ano 2018. Sí. Paula, cales son neste momento as túas premisas de cara a esta competición? Antes de que comence. Pois, a verdade é que disfrutar o último ano que toca, vivir a máxima esta experiencia e competir, pero sobre todo pasarlo bien, disfrutar coas miñas compañeiras, que para mí é o último ano, como pa Uxía tamén. E pues nada, si toca unha medalla, pues toca, e si no, pues pa casa con unha sonrisa e todo. E no teu caso, Uxía? Pois sí, ir a disfrutalo, como di Paula, competir, ver ata onde chegamos, pero saber que temos posibilidades como calquer outro e, sobre todo, eso, si podemos conseguir unha medalla, sería un soño, pero iso, ir ali, disfrutar, competir e pasalo ben. E o ano que ven, Paula, Uxía? Ese é interrogante de sempre, non? É interrogante que hai sempre. Ainda non sabemos nada. A ver que pasa. Mister? Que primeiro hai que cerrar unha porta e logo abrir outra. Si é certo que estamos no fin de tempada e empezase xa desde hai meses a planificar a seguinte tempada. Eu creo que as dúas teñen un futuro por diante, non sei en que categoría, vai depender delas, vai depender dos minutos, da súa evolución, pero son dúas xogadoras que tamén están no ámbito FEP, é dicir, falan da súa calidade, pero sobre todo como personas. Entonces eu penso que son moi xóvenes e con o traballo que teñen e como se esforzan e tal, calma, que van chegar a xogar a moi bo nivel. Paula, que estudios vas facer o ano que ven? Pois gustaríame educación infantil, pero me quedaría aquí en Vigo. Ajá, a primeira que xa dixo algo, xa dixo a pegada. E no teu caso, Uxía? A mí ni nef, pero teño que ver porque aínda non sei onde, pero o máis cerca estaría en Pontevedra ou en Coruña. O que magnífico, Dani, xa falando un pouco a nivel de formación, é como os xogadores e xogadoras saben estruturar o seu tempo e as responsabilidades, non? É increíble como a xente que non está dentro non o ve para poder valoralo, non? É tremendo. Sí, porque este é un ano moi importante para elas, porque aínda que é un curso máis corto, teñen que preparar o acceso á universidade, no caso de las dúas, tamén teñen entrenamentos co primeiro equipo. É dicir, sempre son moi, nese aspecto son moi disciplinadas. É certo que algún día pedironos unha tarde para poder estudiar en algún examen, cousa que se gañan, non hai ningún problema, pero teñen que valorar o que fan, como se estruturan o tempo para que logo haya outras persoas digan que non teñen tempo a nada. Eso é moi de valorar, e ainda por riba, ata onde eu sei, son boas estudiantes, o sea que iso tamén é de valorar e felicitarlas, por suposto. E a pouco máis dun mês para Pau, ademais. Así que, se hai algunha lagrimiña vendo no autocar, que señan de ledicia pola vitoria, non porque se deshace un equipo, verdad, Dani, sino por outros motivos. Oxalá que sea así, que como dixeron elas, disfrutemos o máximo, que podamos chegar o máis longe posible, se non, pois disfrutar da experiencia e despedir a etapa de formación para a maioría delas, que tamén é moi bonito. Sen dúbida ninguna. Pois imos agora con Candela, con amigas vosas, con Candela, con Noa e con Amir, co equipo subcampeón que tamén vai competir nesta fase en Huelva. Uxía, moita sorte, Paula, moita sorte. E Dani, mestre, non che queda outra.
Moitas gracias. Joya, Grazas. vai mirando a medalla a ver si nos vale ou non nos vale. Ok, perfecto. Unha apertiña para todos. Moitas grazas. Sorte. Igualmente, grazas. A canteira non para. A forza non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. A maior das sortes para o Celta de Vigo e tamén, como non, para o segundo representante de Galicia, para, neste caso, o Café Candelas Ensino, que despois de gañar na semifinal 5-5-5-2 a Vázquez Coruña, pois perdeu nunha disputada final contra o equipo vigués. Con nós temos a dúas das xogadoras, a Noa e a Candela. Que tal, como estades? Moi ben. Moi ben. E o adestrador, Amir. Amir, que tal, un placer que estés con Hola, nós. moi ben. Bueno, como foi a tempada en xeral? Bueno, a tempada en xeral pois larga, como todas as tempadas. Estas rapazas, a maioría delas están xogando en dúas ligas, están xogando a Liga Junior, están xogando a Liga Senior, aínda non rematamos a Liga Senior, entón, bueno, isto unido os estudos, o nivel de carga de adestramentos, pois fai que a tempada pois xa un pelín larga, pero tamén pois moi contentos porque ao final, pois a pesar de todo o esforzo que tivemos que facer todos, conseguimos o obxectivo, que era a clasificación para o Campeonato de España. Un esforzo tan grande que redunda directamente en ti. Por desgracia non podes estar no banquillo durante a competición. No teu caso estarás usogarrido por temas teus laborais, non? Sí, por motivos laborais, bueno, non podo asistir, a unha pena, porque ao final é a parte máis bonita da tempada nun equipo junior. Bueno, moi apenado, pero vounas seguir, obviamente, na distancia e sufrindo como se estivera no banquillo. E a mí, este Campeonato de España xógase moi lonxe de Lugo. En concreto, xa sabemos, en Huelva. Como é o desplazamento tanto do equipo femenino como tamén o masculino, que tamén está clasificado? Como van facelo? Bueno, nós en principio temos pensado, temos a sorte, a oportunidade de dispoñer de furgonetas. Bueno, faremos unha expedición conxunta o equipo masculino e o equipo femenino en furgonetas. O día antes, o sábado, sairemos dende Lugo o que nos leve. E de cantas horas falamos de viaxe? Falamos de entre as paradas para comer, estirar as pernas e tal, 8 horiñas largas. Non é a primeira vez que pasa isto, non? O desplazamento en furgonetas dun equipo que vai xogar un Campeonato de España. Falo a nivel particular, personal, eu creo que isto había que darlle unha volta e unha volta moi rápida porque merece esta xuventude outros medios de locomoción para chegarse a un campeonato non local, sino Campeonato de España. Vamos a empezar nomeando o equipo completo. Noa, Candela, que están connosco, Doval, Andrea, Alicia, María, Nadia, Enar, sobre todo dentro do equipo cadete, a participación de Sarai no corpo técnico acompañando a Mir, está Rocío, de segunda adestradora, e Moreno como delegado, non? Ese é o equipo que conforma o Cafés Candelas Ensino, que... Candela, menudo grupiño tedes, primeiro de Madrid, primeiro de Baleares, primeiro de Castilla e León, un grupo para disfrutar e para loitar todo o que se poida, non? Cal é a túa valoración? Bueno, eu penso que despois de traballar toda a tempada como fixemos e de xogar como xogamos a semifinal, eu creo que podemos facelo moi ben. Teño esperanzas. Noa, a túa primeira valoración cando recibiches por medio, me imagino, do teu adestrador o calendario, cal foi? A min dábame igual, porque tiña tanta ilusión que casi que é o mesmo que en te toque. Tes tanta ilusión, levas traballando tanto tempo que o único que queres é que chegue o momento
competir o máximo que poidamos e xa está. E temos asegurada a presencia na grada da animación unha vez máis do ensino, a que sí? Máis Sí, eso que sempre. asegurada, non? Sí, iso sempre. Con que contamos este ano? Podemos decir que instrumentos levades ou non? Sí, creo que xa se sabe, pero a gaita o principal, pero bueno, o de sempre, a gaita, o tambor, o bombo, imos con todo. É unha aperta para os teus pais que é parte moi importante desa animación. No autobús de volta, a xente ven, pois, normalmente un pouco chorando porque o último ano que están xuntas, ti, por exemplo, en que che quede un ano máis, moitas delas non volverás ao millor a xogar con elas no mesmo equipo, non? Sí, eu levo pasando iso varios anos de ir despedindo xeracións e xeracións, sí que é un momento, pois, difícil porque pasas todo un ano con elas e ao final é un momento triste, pero intentas darlle a volta e aproveitar o pouco que che queda. Esa viaxe de volta, aínda que sexa a última, intentas aproveitalo ao máximo porque non vai volver. Mira, Así que un final de ano complicado nese aspecto, pero moi ilusionante no demais, porque parece que estemos tristes, non? É que ides a un campeonato de España. Sí, no, temos que estar moi contentos. Ao final, isto é un proceso que, bueno, eu personalmente levo xa 3 anos vivindo estas experiencias de campeonatos de España, gracias aos equipos que teño, que son moi bons sempre. Bueno, un esforzo de todo o club, desde a dirección deportiva, as xogadoras que están, fan moitos esforzos tamén certas xogadoras por vir a xogar connosco, as xogadoras de categorías, dunha categoría máis novas como as cadetes que estuveron tamén connosco todo o ano axudándonos a adestrar, tamén a senior que todo o ano axúdanos a adestrar, e ao final pois o final é o bonito, as relacións que te quedas despois de xogadoras que adestraches e que che falan, que che contan pois inquietudes que teñen, é un proceso final. Vouche poñer nun pequeno compromiso xa casi para rematar. O papel que pode ter Candela, o papel que pode ter Noa neste campeonato de España? Pois eu creo que son dúas xogadoras que xa teñen experiencia nestas competicións, tanto Noa, a pesar de ser un ano máis nova que Candela, teñen as dúas moitísima experiencia e creo que, bueno, son dúas xogadoras super competitivas, igual que todo o equipo, é un equipo moi competitivo e que van a dar a cara. Eu creo que van a facer un papel moito máis que digno. Candela, está rematando época de estudios, está rematando tamén a tempada. É un momento tamén de crack en moitas cousas. A tempada que ven en canto a básquet, tes algún pensado que vai ser ou non? Bueno, a ver, a estas idades é moi común deixar o baloncesto, centrarse só nos estudos, porque vaste fora de casa, etc. Pero eu teño clarísimo que baloncesto non o quero deixar. Así que a miña idea é eso, buscar algún equipo a donde me vai a estudar, que aínda non sei nada, e seguir xogando, lóxicamente. Pasamos fase ou non pasamos fase? Eu penso que sí, eu teño esperanzas. A ver, loitando como fixemos na Final Four, eu penso que sí, todas unidas, xuntas, a pesar de non ter o adestrador, pero vai nos apoiar desde a distancia, como dixo. Home, videochamada seguida, seguro, vamos, eso fixo. Noa, dos 3 equipos contra que os enfrentades, cal ves o máis forte e cal ves o equipo, bueno, máis doado para poder ganar dos 3? O máis forte penso que é o de Madrid, Torrelodones. Eu penso que ese vai ser o mellor do grupo. O máis débil non che sei dicir. Tampouco os vin xogar todavía, así que xa se verá. Imos competilo moito, os 3, así que... Primer partido contra a Alcudia das Illas Baleares. Aí seguro que a victoria cairá da parte vosa, se Dios quere. Amir, algún consello final para público antes de que rematemos este programa? Pois nada, que vaya... Tanto para o Celta como para o Ensino, pois dous.
Sí, claro, nada, este tipo de campeonatos é para desfrutalos moito, porque ao final é un premio, un recoñecemento a toda a tempada, a todas as horas que lle botan de adestramento, de partidos, de viaxes, e ao final pois hai que disfrutalo, hai que intentar competir ao máximo e nada máis, pasalo ben. Para moitas é o último campeonato de España, entón teñen que disfrutar especialmente e vivir a experiencia, vivir o momento e xa está. E quen sabe se o día de mañá Candela ou Noa forman parte do ensino da Liga Femenina Endesa. O gallá que sí. Moita sortiña Candela, moita sorte Noa e un placer como sempre, Amir. Moitas gracias aos tres. Unha apertiña. Igualmente. E con isto rematamos o programa de hoxe, o programa 26 de O Noso Básquet. A semana que ven moitos máis contidos, espero que sexan do vos agrado. Moi boa noite.